Real Federación Galega de Fútbol. Todos unidos polo fútbol galego. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Benvidos neste caso a Asamblea General Ordinaria da Real Federación Galega de Fútbol. E benvidos sobre todo por primeira vez a este espacio que tal como habíamos comprometido é o que de alguna maneira vai albergar a partir de agora pois as distintas asambleas que a Real Federación Galega de Fútbol vai a celebrar pois no futuro. Aquí hai capacidade para máis de 170 personas, polo tanto habría cabida para a totalidade da asamblea e a propia xunta directiva da Real Federación Galega de Fútbol, daquelas persoas que non foran membros neste caso da asamblea. Gracias tamén aos todos os delegados e traballadores da Federación, delegados de árbitros, delegados da Federación e a todos o equipo directivo. E, bueno, o primeiro que hai que facer en este caso é verificar o número de asambleístas, para o cual xa lle dou a palabra neste caso ao secretario xeral. Me dice que hai en este momento na sala 80 asambleístas. Por lo tanto, hai quórum suficiente para comenzar neste caso co orden do día previsto. Punto número 2 era designación de 2 asambleístas para verificación da acta. Me propón o secretario a 2 personas xa, si todos estamos de acordo, non? Sí, a Suso das Pontes e Alfredo del Cultural Maniños. Si alguien, si hay algún voluntario quiere verificar el acta, esto más bien es un acto administrativo, porque ya sabéis que para verificar es un acto administrativo que más bien formalista, porque todas las asambleas están siendo grabadas y después se cuelgan en la página web, podéis ver el contenido del acta por vía videográfica. La verificación del acta simplemente es para los 2 asambleístas que la firman su contenido para su después posterior envío a la Secretaría Xeral de Deportes. Entonces, Suso de Aspontes y Alfredo del Cultural Maniños. Si alguien se quiere presentar, bien, lo aceptamos. Bueno, pues continúa la asamblea. Bueno, estamos de acordo, entón. Punto número 3, aprobación se procede do presuposto de ingresos e gastos para o ano 2018. Neste caso é o informe definitivo. Agradecer a todos os que fixeron posible. Neste caso lle toca esa labor ao tesorero e ás persoas como Berta e todos os traballadores que como digo, elaboraron este informe de aprobación de presuposto de ingresos e gastos para o próximo ano. Ten a palabra o tesorero Luís Serantes. Sí, moi boas tardes a todos. Como dicía o presidente, pois, antes de nada agradecer ao equipo económico da Federación, encabezado, como dicía o presidente, por Berta, Diego Batalla e os demais compañeiros do espacio da Oficina de Contabilidade da Federación en canto á elaboración do documento que se vos presenta hoxe e que, se non recordo mal, se vos foi remitido hai 10 días, xa con unha coletilla na propia convocatoria, no sentido de que estaba aberto o plazo desde ese mismo momento para resolver calquer dúbida que se pudera plantexar a calquera asambleísta en canto ao contenido mismo das cuentas do documento que se vos presenta. Neste plazo de 10 días desde que se enviou a convocatoria non tuvemos ninguna solicitude de aclaración por parte de ningún dos membros asambleístas. Elo non é óbice para que despois da exposición en calquer momento se poida preguntar por parte dos presentes en canto a calquera dúbida ou aclaración que necesitedes das contas. Este é o tercer documento que toca aprobar a este equipo directivo, un orzamento que nun primeiro momento creo que é destacable, hai que destacar, como xa se fixo noutra ocasión, a claridade en canto á presentación das contas, non? De maneira que nun exercicio de transparencia e de comprensión por parte de todos os que integramos a Asamblea, pois seamos capaces de ver e observar
donde proceden os ingresos e a donde se destinan os gastos de cada unha das partidas da Federación Galega de Fútbol. Neste sentido, pois, as partidas están moito máis clarificadas en canto ao detalle e o desglose de cada un dos capítulos que integran tanto o apartado de ingresos como de gastos. Para este ano 2018, como todos podestes comprobar, as contas se elevan a 4,4 millóns de euros, tanto no apartado de ingresos como de gastos, un presuposto totalmente equilibrado e que vai incrementar en preto de medio millón de euros o documento contable do ano 2000, neste caso 2017. Cabe destacar a grandes rasgos, como xa dicía ao inicio, despois podremos entrar en detalle en algún capítulo que os asambleístas queiran entrar, pois na incorporación do fútbol sala e o fútbol veterano que supón un aliciente importante tanto nos ingresos da área xeral como consecuencia da incidencia que lo vai a ter polas propias licencias, pola inscripción dos equipos ou outros capítulos como pode ser os patrocinios que incrementanse 50.000 euros respecto ao documento do ano 2017 ou a partida propia da participación que a Federación Territorial, neste caso a Real Federación Galega de Fútbol, poida ter nos dereitos televisivos que, como todos sabedes, están pendientes todavía de clarificar. No apartado da Escola Galega de Entrenadores, pois tamén sitúase o orzamento de ingresos en 460.000 euros, que ven a doblar nada máis e nada menos que a cifra do primeiro documento co que nos atopamos nos aquí no ano 2015. Maior capacidade de ingresos, maior capacidade de gasto a hora de poder ofrecer unha oferta formativa que tratamos de situar ali onde hai unha mínima demanda co fin de conseguir esa línea de formación de aqueles monitores ou adestradores que creemos que é básico para aqueles que teñen competencias sobre todo especialmente dos máis cativos. Xa no capítulo de gastos, como decía, 4,4 millóns de euros, destacar neste caso o descenso que supón o gasto que estábamos destinando hasta ahora en personal, en canto á estrutura principal da Federación Galega de Fútbol, como consecuencia, como todos sabedes, estas novas instalacións requerían unhas novas formas de traballar, unha adaptación aos novos tempos en canto ao manexo de novas tecnoloxías e ferramentas modernas, e elo, pois, gracias á generosidade por parte de algún traballador que estaba xa próximo á idade de jubilación, pois conseguimos levar a cabo pois uns contratos relevo que produce que o coste que eses traballadores tiñan como consecuencia de anos de antigüedade e o convenio colectivo que lle era de aplicación, pois os relevos que suplen a esas persoas teñen un coste menor e elo tamén vai a simplificar e a reducir o gasto que neste apartado dedicábamos e que consecuentemente podremos destinar a outros capítulos. Neste sentido tamén destacar a finalización das obras que se iniciaron alá polo ano 2016, están xa prácticamente rematadas, como é o caso da sede na que hoxe nos encontramos, o que nos leva a facer unha previsión para o capítulo de amortización de cada unha desas sedes. Nos estamos a referir a Coruña, Ferrol, Lugo, Vigo, Pontevedra, Santiago, ou os propios mobiliario e equipamento de cada unha desas sedes, o que fai un total de 196.000 euros, como podedes contemplar. Neste apartado, debido a esa incorporación da amortización que corresponde a facer deste inmobilizado, pois se incrementa tamén a partida. No tocante ás delegacións, pois ese capítulo que incorporábamos, dada a importancia que teñen as delegacións pola proximidade que teñen, en definitiva, ao fútbol, pois se incrementa en parte como consecuencia tamén da incorporación que agora hai na Federación Galega de Fútbol do apartado de fútbol sala e dos traballadores que a Federación asumeu para a levanza do día a día dese estamento. En canto ao fomento de fútbol, creo que é un capítulo importante que xa que ao fin e ao cabo é a razón de ser dunha das principales razóns de ser da Federación Galega de Fútbol, se incrementa en 100.000 euros os recursos que destinamos non só a seleccións e competicións,
que se triplica o orzamento que destinamos respecto ao ano 2015, senón a todas as actividades de fomento de fútbol que a Federación organiza e que neste caso pois, se sitúan en 1.416.000 euros, triplicando tamén a cantidade que nos atopábamos no orzamento 2015. Pero se ben é certo que calquer orzamento se resumen estes dous grandes apartados de gastos e ingresos, e aínda que se está facendo recurrente que no orzamento da Federación haya un tercer capítulo que é o das inversións, non vai a quedar aquí. É dicir, moitas desas inversións xa previstas xa están finalizadas, como pode ser na que nos encontramos, pero somos quen de ampliálas para o ano 2018, daí que contemplemos no documento que tendes nas vosas mans unha ampliación das inversións previstas no ano 16 e 17 xa rematadas e agora que se ampliarán para o ano 2018 en 100.000 euros para locales, melloras, nas delegacións de Ourense e na subdelegación de Burela por un lado e na delegación de árbitros de Ferrol e Ourense por outro lado. E logo, cerrarán un círculo de unhas inversións totales de 7 millóns de euros que, como podedes comprobar no documento, nun porcentaje moi elevado están prácticamente ejecutadas e rematadas e que pendientes dos posibles liquidacións que haya en cada unha delas. E isto é todo o que vos quería trasladar dunha maneira sistemática e non quixera rematar sin agradecer o apoio que nos destedes mayoritariamente en cada unha das contas que se foron aprobando e sin ir máis lexos tamén na comisión delegada que se celebrou no día de onte, non? Antes de onte, que foi aprobada pola unanimidade de todos os membros da comisión delegada a hora de emitir ese informe preceptivo que é necesario someter á Asamblea e que hoxe vos pedimos. E así que, pola miña parte, nada máis, presidente, pedirvos a todos o apoio para seguir na liña iniciada, como decía antes, no ano 2015, construindo esa nova federación. Moitas gracias. Reitero o agradecemento, neste caso, ao tesorero, a Luis Serantes e a Berta especialmente tamén, como máxima responsable de todo o que tema económico desta casa e a todos os que traballaron evidentemente para poder presentar este presuposto e ir ejecutando na medida posible pois todo o deste ano 2017. Hai algunha intervención? Alguén quere intervir en relación a unha pregunta sobre isto? Si non hai ninguna intervención, procedemos, polo tanto, a súa aprobación. Aí creo que tendes, en todo caso, en cada carpeta, creo que debe haber si, non e en blanco, e polo tanto, pois procedemos xa, neste caso, a votación. Votos... Entraron dous asambleístas novos, somos 82, polo tanto, pido a todos, primeiro empezaremos por votos en contra, se hai, abstencións, se hai, votos a favor, 81 votos a favor y una abstención. Quedan aprobados los presupuestos del 2018. Moitas gracias pola vosa confianza. Punto número 3. Ratificación do calendario deportivo anual de todas as competicións oficiales organizadas por esta Real Federación Galega de Fútbol. Ten a palabra o secretario xeral. Hola, buenas noches. Bueno, esto es un punto, como veréis, es un poco extraño, pero lo traemos aquí a la Asamblea General para su aprobación por cautela jurídica. Os tengo que contar un poco los bastidores de la situación en que nos encontramos.
Como sabéis, se aprueba en la Asamblea General, las Asambleas Generales se aprueban lo que es el plan competicional o programa competicional. Después, y de acuerdo también al Reglamento General de la Federación Gallega de Fútbol, se preparan los calendarios con las distintas peticiones de los clubes. Os voy a poner un ejemplo que vosotros sois gente de fútbol que lo conocéis. No quiero coincidir con el Pontevedra y quiero jugar la tercera jornada en casa porque son las fiestas del pueblo. Esas son peticiones muy normales que hacéis los clubes para preparar el calendario. Pues nos encontramos con un calendario en concreto, la primera autonómica Grupo 5, que hay unas peticiones y que hay, sobre todo, gracias, pues está Manuel Soane, está aquí Gustavo Falqué, que tienen equipos en Segunda B, que son del sur, el Celta B. Bueno, pues el grupo de Segunda B gallego, hay muchos equipos gallegos y de la zona sur. Pues hay muchos equipos de la primera autonómica, del Grupo 5, que han solicitado no coincidir con muchos de estos equipos. Se prepara el calendario y una vez preparado el calendario nos encontramos por una llamada de varios clubes que en vez de atender a sus peticiones parece que hemos hecho lo contrario. Revisado el calendario con Benjamín, estuvimos toda una mañana revisando, detectamos que el calendario que está mal confeccionado es el de la Real Federación Española de Fútbol. Se confundió en la designación de los emparejamientos del Grupo 1 de Segunda B. Comunicado el problema a la Real Federación Española de Fútbol, que es el programa Fénix, después el presidente os hará un comentario sobre el programa, cierran el programa toda una tarde y vuelven a sacar un nuevo calendario ya con los emparejamientos bien hechos. ¿Qué ocurre? Nosotros teníamos ya hecho el calendario de la primera autonómica Grupo 5 y tuvimos que rehacerlo con las peticiones porque había cambiado el de segunda. Pues nos encontramos que hay un club que no hizo ninguna petición, que no le gusta el segundo calendario, no le gustó, porque él pensó, coincidió con otro equipo, con unos equipos en las primeras jornadas que le gustaba más el calendario anterior e impugnó el calendario, diciendo que el calendario no se había aprobado en la Asamblea. ¿Qué ocurre? Pues se iniciaba el Comité Jurisdiccional de la Federación Gallega de Fútbol no le da la razón. Entonces nos encontramos ahora, la pelota está en el tejado del Comité Galego de Justicia Deportiva. El Comité Galego de Justicia Deportiva, este club le pide la medida cautelar que se paralice la competición de primera autonómica Grupo 5. Os podéis imaginar, ¿no?, con las jornadas que llevamos. Y el Comité Galego de Justicia Deportiva no atiende a tal petición. La Federación Gallega expone también sus argumentos. En primer lugar, porque ese equipo en ese momento iba de primero. Entonces, al ser un calendario a doble vuelta, podríamos entender que hubiese un perjuicio si fuera un calendario a una vuelta, porque te puede coincidir un equipo más fuerte en casa, un equipo más débil fuera, pero una competición a doble vuelta no entendíamos el perjuicio, el equipo iba primero clasificado, entonces dijimos que demostrase el perjuicio que se le había causado a ese club. Entonces el Comité Galego de Justicia Deportiva deniega la cautelar, pero hay una frase que nos parece, que nos indica que a lo mejor le pueden dar la razón en el fondo. Y os la leo. No presente caso, o recorrente, hace el recurso el club, se ven efectúa unha argumentación moi fondada das razóns xurídicas que sustentan o seu recurso, e o certo é que non identifica os posibles prexuicios irreparables que lle ocasiona o mantemento do calendario e por onde da competición en curso. Deniega la cautelar, no obstante, le dice que tiene una argumentación muy fundada de los argumentos. Nosotros, eso nos trastocó un poco. Lo voy a hablar así con un lenguaje un poco vulgar. Nos huele mal. Decimos, anda. ¿Y en qué se fundamentó el club? El club se fundamenta en un artículo de los estatutos, que es el artículo 43, que le corresponde a la Asamblea General en reunión plenaria y con carácter necesario la aprobación del programa o calendario deportivo anual a desarrollar por la Real Federación Gallega de Fútbol y de las bases y reglamentos. Nosotros le decíamos que programa o calendario. Eso es una cópula que significa alternativa. O apruebas el programa o apruebas el calendario.
Podéis aprobar o uno o otro. Facultamos a la Asamblea para que pueda hacer las dos cosas. El club argumenta y dice, no, el programa y calendario son sinónimos. Y nosotros estamos diciendo, no, mira, nosotros este es el programa, se lo entregamos al Comité Galego de Justicia Deportiva, este es el programa, vosotros lo conocéis, todos los equipos, ascensos, descensos, horarios, los descensos, los ascensos, las promociones. Eso es un programa competicional. Después el calendario es el sorteo de los emparejamientos que le decimos que tiene que cumplirse de forma transversal otros artículos del reglamento, por ejemplo el 200, por el tema de las peticiones. Porque dentro de la Asamblea, cuando nosotros llevamos en el mes de julio el programa competicional o plan competicional, no existen otros calendarios con los cuales poder hacer las peticiones. Bueno, pero como esa frase de la resolución de la medida cautelar no nos ha gustado nada, traemos aquí a la Asamblea, por cautela jurídica, para que la Asamblea ahora apruebe todos los calendarios que están publicados y que están en funcionamiento de la Federación Gallega de Fútbol. Y así, si en el caso que el Comité Galego de Justicia Deportiva le diesen la razón a este club, que ningún perjuicio le hemos causado, si le dan la razón diciendo, no, pero sus estatutos dicen que, y nosotros entendemos que calendario y programa son sinónimos, nosotros entendemos así, pues la Asamblea lo ha aprobado, se lo vamos a presentar, mire, como cautela la Asamblea ha aprobado estos calendarios y a su vez adaptaremos este artículo de los estatutos en una próxima Asamblea a lo que ellos nos digan, a lo que nos diga el Comité Galego de Justicia Deportiva. Yo no sé si tenéis alguna pregunta, si lo dejé claro. ¿Tenéis alguna pregunta? Sí, ¿hacemos esa votación? Bueno, Diego facía un comentario de que eu vos quería facer un comentario da realidade do que sucede en relación a isto. Como todos sabedes, somos 19 territoriales en España e curiosamente, que é algo que estou peleando en Madrid desde fai algún tempo, hai 14 territoriales que non estamos funcionando, por decirlo así, ou utilizando un sistema informático que ten a española, que só utilizan 4. Das 19, 14, 15 ahora, utilizamos un sistema que se llama Novanet, que é un sistema informático que nos dá, en este caso, esa plataforma para poder funcionar con normalidad. E curiosamente, só hai 4 federacións territoriales en España que utilizan o sistema Fénix. E o que levo pedindo é que non parece lógico, non parece de recibo, que o sistema Fénix é propiedade da Federación Española de Fútbol e o utilizan 4, e o sistema Novanet é un sistema dunha empresa externa que a Federación Galega, en este caso, lle costa 80.000 euros ao ano, e as outras menos, algunha máis, certo, o que máis innovación lle estamos pedindo somos nós, que isto é como cada cousa que lle pides de modificación, de mellora no programa, hai que pagala, e un dos que estamos innovando somos Galicia en particular, pero, como podedes comprender, non parece moi de recibo que si tes unha institución madre que é a Federación Española de Fútbol, o normal é que exista un sistema operativo informático para todos exactamente igual. Que pasa? Que pues todos se foron afora porque o sistema Novanet, sin ser un sistema maravilloso, pois é un sistema que se acerca ao óptimo, con moitas melloras que ten que sufrir todavía, pero que en todo caso é o máis apropiado para os intereses, especialmente dos clubs, non? Que son os que teñen que traballar con el para contratar con nós, non? Por lo tanto, isto leva precisamente ao fallo este que decía Diego, de que empezamos a competición e se veu que había unhas coincidencias de fechas e de equipos que habían pedido a non coincidencia e curiosamente o error veu evidentemente da Federación Española de Fútbol en relación a isto. E por lo tanto, pues era a anécdota que vos quería contar para que vexades un pouco onde estamos e que é algo que non debería suceder, sucede, pero sucede a maiores que poden suceder algunha outra cousa. Espero que pronto acabe esta situación, que todos logremos estar dentro dun sistema que sea uniforme para todo o mundo e que de alguna maneira pues, poida aglutinarnos a todos.
pues sometemos a votación. Sometemos entonces a... La ratificación, si procede, del calendario deportivo anual de todas las competiciones oficiales organizadas por esta Real Federación Gallega de Fútbol de la temporada 2017-2018. ¿Votos en contra? 1. En contra, 1. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? A favor. El resto. Vale. Son 81 votos a favor y 1 voto en contra. Se aprueba el punto. Comunicacións. Bueno, aquí ven o apartado importante no cual eu pediría que todos, a parte da exposición que nos podamos facer, que puderades participar, preguntar e queremos recibir inquietudes para mellorar as cousas se cabe, que creo que de alguna maneira o importante, non? Entón aquí en este apartado debemos falar evidentemente que de onde estamos ahora mismo e que é o que pretendemos facer pois neste tramo de mandato que todavía nos queda, non? Eu creo que en líneas xerais se conseguiron moitísimos avances que de alguma maneira permiten estar hoxe onde estamos, non? Pero bueno, en todo caso aí podemos trasladar o tema da incorporación, en este caso do fútbol sala, a incorporación por primeira vez do fútbol veterano. Eu creo que os aumentos que estamos a ter de maneira considerable no fútbol femenino e tamén, como non, no fútbol gaélico, non? Que, aínda que sea unha disciplina de non moitísimo volumen, pois creo que era importante, xa que se está alineada en normas e en reglas moi parecidas ao do fútbol, pois tamén formará parte desta casa. Por lo tanto, bueno, pois eso de alguna maneira é o que nos leva a que estamos nun momento, creo que óptimo para poder facer un balance de verdad, non? Primeiro había que poñer a casa en orden, poñer as infraestructuras en marcha e creo que agora pois toca quizá o momento de facer tamén balance neste sentido. E para elo eu quero, neste caso, agradecer o traballo e a confianza que nos deron, neste caso, a Administración da Xunta de Galicia para o que é materia de fútbol sala, porque logramos precisamente o que levábamos ansiando desde fai 30 anos, porque desde que naceu a Federación de Fútbol Sala, pois sempre houve esas diferencias, máis acentuadas ou menos, pero houve esas diferencias e, polo tanto, en esta ocasión, tomamos a decisión e tomamos a iniciativa de solicitar, como sabedes, a súa desinscripción, non? O cual, bueno, pois, se nos dou a razón, creo que se argumentou debidamente e finalmente hoxe para sentirse contentos. Por lo tanto, aquí quero agradecer o traballo especial de Pablo Prieto ao frente desta área, que creo que neste sentido, pois, aí están os resultados. Por eso que el mismo debe ter a palabra para decirnos onde estamos ahora mismo e que objetivos podemos presentar a corto e medio plazo. Non foi fácil, teño que decirlo, e pedir disculpas a aqueles que aquí hai miembros da Asamblea de Fútbol Sala, que, bueno, pues, os comenzos sempre son complicados, son difíciles, pero finalmente, a pesar de que a resolución chegou no mes de xullo, logramos poñer en marcha unha competición que agora nos dirá Pablo pois o número de licencias que temos, que fala por si solo do traballo feito en este período. Por lo tanto, Pablo, queres... Aí podes seguir, non? Eu creo que estarei... Hai datos, hai tamén aquí na pantalla, non? Sí. Sí, bueno, buenas tardes a todos. Antes de nada, quería agradecer el apoyo que tuvo la especialidad de fútbol sala por parte de nuestro presidente y de la Junta Directiva. Ni que decir tiene que vamos a tratar de hacer un análisis muy breve, muy rápido, pero que nos va a determinar cuál es la situación de la especialidad del fútbol sala en la Federación Gallega de Fútbol. A día de hoy,
más de 1.100 equipos están inscritos en las diferentes competiciones. Competiciones de carácter nacional, que hemos conseguido un hito histórico con 51 equipos de carácter nacional desde Primera División hasta la Tercera División. Hemos conseguido hacer unas competiciones de carácter autonómico, principalmente en la categoría cadete, infantil y alevín, y sobre todo hemos consolidado una especialidad dentro de una gran casa como es la Federación Gallega de Fútbol. Apartados importantes que debemos de tener en cuenta. Las selecciones gallegas van a tener una representación de 8 selecciones gallegas en los campeonatos de España. Vamos a potenciar, igual que el fútbol, que la modalidad del fútbol, las competiciones de carácter comarcal, lo que son campeonatos gallegos de carácter comarcal. Hemos tenido la primera experiencia en Narón hace 2 meses y principalmente un apartado que nos vamos a centrar mucho porque percibimos diferentes debilidades es la formación en las categorías de base. A través de la Escuela Gallega de Entrenadores, a día de hoy, ya están en marcha en todas las delegaciones los cursos de monitores de fútbol sala, independientemente que nuestro presidente, la Junta Directiva, ha tenido la gentileza de que todos aquellos entrenadores que estaban titulados por otra federación, ofrecerles unas jornadas de actualización, un curso de actualización de forma totalmente gratuita. Con lo cual, la formación, y a través ahora del nuevo Comité Gallego de Entrenadores, paralelamente con la Escuela Gallega de Entrenadores, con los cursos regulados, se va a centrar especialmente en la formación de los técnicos de base. Consideramos que esta disciplina deportiva, ahora que está dentro de la Federación Gallega de Fútbol, tiene que tener los mejores formadores, los mejores técnicos, los mejores educadores. Por eso, con el comité que preside Pichi Lucas, dentro de la dinámica de trabajo para la próxima temporada está la formación de los técnicos. Ni que decir tiene que ha sido un paso importante. Estamos muy contentos del apoyo que vosotros, los clubes de fútbol, disteis al fútbol sala, que los clubes de fútbol sala le dieron a la Federación Gallega de Fútbol, sobre todo porque no fue fácil a partir del mes de julio poner esta maquinaria a andar. Entonces, en nombre de la Junta Directiva y del presidente, daros las gracias al apoyo que hemos recibido del fútbol gallego, del fútbol sala gallego, y esperemos que si a día de hoy tenemos cerca de 20.000 licencias, para la próxima temporada sigamos incrementándolo. Muchas gracias. Gracias, como digo, polo traballo teu, de Víctor e de todas as persoas, que colaboración, evidentemente, dos novos traballadores que se incorporaron para atender esta disciplina, e os delegados federativos e tamén delegados de fútbol sala, de árbitros de fútbol sala, que están levando toda esta coordinación. A cifra, acaba de decir a Pablo, 1.200 equipos e, sobre todo, cerca de 20.000 licencias, cando o ano pasado tiñamos 800 ou algo así, me parece que eran sobre 800 licencias tiñamos na temporada 2016-2017 e temos ahora mismo cerca de 20.000 licencias de fútbol sala en Galicia. Outros apartados non menos importantes e que creo que está dando eu creo que moi bo resultado, especialmente para os equipos e para nós tamén, independentemente de que nos dá algún rompedeiro de cabeza, sin ninguna duda, pois darlle a cobertura que, como lle temos que dar a todo o mundo desde o punto de vista da mutualidade de futbolistas españoles, da cobertura de accidente deportivo neste caso ao fútbol veterano, pois fora daí eu creo que eles están contentos co que está aportando a Federación Galega de Fútbol e nós tamén estamos contentos co que en este caso se lle aporta desde a propia federación, non? Por lo tanto, bueno, aquí teño que agradecer a unha persona que levou a coordinación desde un principio, que é José Manuel Fernández, como directivo da Federación Galega de Fútbol, pois se puxo ao frente desta área e o levou, e pasamos, en este caso, pois de ter 0 licencias na temporada 15-16 precisamente a ter unha cantidad moi importante e significativa en tempos actuales, o cual, pois xa digo, José Manuel nos pode dar un pouco esa información de como estamos e hacia onde, de alguma maneira, pois podemos chegar, ainda que creo que aí temos tamén na pantalla, pois cal é a situación actual e na cual eu desde aquí emplazo a delegación de Ourense, que xa estamos traballando en eso,
temos un principio de posible acordo coa asociación que ali existe para que esperamos que poder incorporar a temporada 17, neste caso 18-19, pois a eses equipos a propia Real Federación Galega de Fútbol. No caso de Vigo tamén non era fácil, e ningún sitio foi fácil, pero ao final puxémoslle empeño, puxémoslle traballo, e aí evidentemente están os datos, e en Vigo pois xa temos un grupo competindo, e espero que na temporada próxima pois podamos chegar tamén a totalidade dos equipos da cidade olívica de Vigo. José Manuel Fernández está por aí? Queres dar unha pincelada sobre un pouco a túa actual situación e un pouco onde podemos estar a corto medio plazo? Bueno, boas noites a todos. O fútbol veterano, como sabedes, é unha parte importante do que é o fútbol en xeral en Galicia, inda que hasta fai relativamente pouco tempo estaba agrupado nas asociacións existentes, non? Pero sí que é verdade que está nos estatutos da Federación Galega de Fútbol desde fai bastante tempo, que é de 2013, pero nadie foi capaz de darlle contido ao que estaba dentro da propia federación, non? É a partir do ano 2010, da temporada 2016-17 cando demos este paso de intentar integrar o fútbol veterano dentro da Federación Galega, dentro dese lema de Casa Común, que ademais é o normal, non? E o fixemos en principio falando con todos os presidentes das distintas asociacións de Galicia, intentando comprometelos dentro dese camiño que debía ser común, pero que por circunstancias ningún non. A maioría dos presidentes e suas directivas non foron partícipes deste compromiso, a excepción da Coruña, que dou o paso de integrarse e de colaborar coa Federación Galega. Eu dou as gracias precisamente aquí ao presidente do Comité de Fútbol Galego Veterano que está con nós, señor Mento, acompañado por o señor Bermúdez, e que o ano pasado, a temporada pasada, estiveron con nós e que agora continúan nesta línea e neste traballo. Simplemente como datos para que vos dedes conta da importancia desta integración, decir que na temporada 16-17 había en torno a 4.200 licencias e 174 clubes veteranos dentro da federación. En este ano, ou sea, nesta temporada que acaba de empezar, se ha duplicado tanto o número de equipos, hemos pasado a 327 equipos, clubes veteranos, con máis de 8.000 licencias, non? Como dicía o presidente, nos queda no camiño Ourense e unha parte de Vigo que seguiremos traballando para que sean ou se comprometan con a Federación de Fútbol, sabendo que aquí teñen, lógicamente, un espacio común e que, ademais, que poden ter unhas garantías de tipo xurídico e de tipo de saúde importantes a través da mutualidade, non? Ese é o empeño que vamos a ter, o que nos queda para integrarlos cara a temporada 18-19, para que este desexo pois sexa compartido e que estén satisfeitos como están a inmensa maioría dos que agora forman parte da Federación Galega de Fútbol. Bueno, pois José Manuel, en hora boa e gracias porque sei que fixo moitos kilómetros por Galicia adiante para chegar a este resultado, e aí está na pantalla, bueno, estaba, agora volverá, aí está na pantalla, como digo, temporada 16-17, temporada 17-18, que vedes o incremento exponencial, pero o que habría que ver era que na temporada 15-16 había 0 equipos en Ferrol, 0 equipos en Lugo, 0 equipos en Santiago, 0 en Pontevedra e 0 en Vigo. E finalmente, pois, os datos, como digo, falan tamén xa por si solos. E me gustaría tamén falar dese apartado, de outro apartado, que é o fútbol femenino, non? No cual eu creo que está habendo boas novas, hai evidentemente implicación, nós queremos potenciar na medida do posible pois todo isto e creo que era necesario pois poñer en marcha unha comisión galega do fútbol femenino e xa tuvemos a primeira xuntanza baixo a coordinación precisamente de Gustavo Falquea, que lle daría ahora a palabra para que vos expoña un pouco porque estamos iniciando algunhas novas competicións da baixo arriba e polo tanto creo que é importante
que traballemos en esta dirección. Eu veño de Madrid esta mañán e unha das cousas que tamén desde alí, gracias á implicación tamén da Fundación Iberdrola e tamén da Liga de Fútbol Profesional, pois está aumentando considerablemente, non? Entón creo que eso é unha moi boa nova. E como digo, para iso pois intentamos que desde toda Galicia houbera implicación de clubs que teñen, evidentemente, dentro do seu volumen de equipos, precisamente unha parte importante no fútbol femenino. E aí eu lle quero agradecer a todas as persoas que aceptaron pois poñerse en marcha e xa estamos de feito traballando con eles para que isto funcione como debe. E antes pois non tiñamos nin espacio prácticamente onde reunirse, verdad? Por iso que o importante agora é que xa temos sitio para traballar, queremos poñer en marcha pois novas competicións do ámbito de fútbol femenino e incrementar considerablemente. Non ten precisamente, non vos tendría que decir que para Galicia e para o que significa o contexto desde o punto de vista tamén económico, o fútbol femenino, como despois explicarei, ten un apartado de incentivo de apoio económico tamén moi importante que se vería vinculado ao volumen de incremento de licencias que tendría a Federación Galega de Fútbol, non? Porque, bueno, pues nos criterios de reparto e nos criterios de ponderación, un dos que máis prime é o fútbol base e, por suposto, tamén o fútbol femenino. Creo que era algo necesario avances en este sentido. Está habendo incrementos importantes en número de licencias, especialmente nos últimos anos, pero todavía eu creo que podemos dar un salto todavía maior, non? E dai, evidentemente, que o poidamos dar. Por lo tanto, vou dar a palabra que conoce moi ben, ademais, este apartado, neste caso a Gustavo, para que vos comente onde estamos, que é o que pretendemos facer e como podríamos continuar nesa línea ascendente para que Galicia, en definitiva, se poida beneficiar de que cada día sean máis as que participan, sean máis equipos e, en definitiva, poidamos ter en este apartado unha columna vertebral fuerte do fútbol femenino en Galicia. Pablo ou Gustavo? Hola, buenas tardes a todos. Tal como dixo o presidente, desde hai un tempo para aquí, desde a Federación Española, pero tamén desde FIFA, UEFA, todas as organizacións veñen destacando que temos que traballar moito para que o fútbol femenino teña un futuro por diante, que hasta hai uns anos, pois evidentemente as competicións e tal non se desarrollaban como tiña que ser, e sobre todo non había unha aposta de verdad porque tuvera un futuro espléndido como é o futuro o presente do fútbol masculino, non? Desde esa perspectiva, cando empezamos, quixemos falar cos clubes, mirar as inquietudes, e hai unha máxima, que se queremos desarrollar o fútbol femenino temos que comprometernos, pero comprometernos de arreo, comprometernos con moita forza. Evidentemente, todas aquelas competicións que queramos levar o fútbol femenino, a continuación desas competicións ten que haber un signo de igual a desarrollo económico, senón é prácticamente imposible. Estamos comenzando cos clubes. Ahora mismo formamos un comité que vai a traballar de aquí ao mes de xunio de forma importante. De aí van a salir un montón de ideas, unhas fórmulas tamén para que podamos leválas a todos os clubs e desde aí poder traballar con máis garantías. Para decirvos, queremos e temos unha ambición, que o fútbol femenino nun tempo prudencial, no máis corto posible, teña unha estrutura e forma unha estrutura igual que a temos no fútbol, que eu creo que nos permitiu desarrollarnos e formarnos. Esta temporada pasada, cunha serie de clubs que contactamos, fixemos a primeira liga infantil, porque evidentemente nós temos que ir a que haya unha liga infantil, unha liga cadete e unha liga juvenil de fútbol femenino, porque aí temos que formar na base e temos que formalos de acordo a que todos os clubes poidan ter esas competicións para que as nenas se poidan desarrollar. Estamos traballando en que as competicións actuales, mirar como se poden desenvolver, aportando
ideas e aportando tamén a subvención posible para que esas competicións poidan ser asequibles por parte de todos os clubs. Eu creo que todo o fútbol galego da Real Federación Galega de Fútbol, todos os que estamos aquí, que somos xente que traballamos todos os días de arreo, temos que botarlle unha man, temos que axudarnos, é un compromiso de todos. Evidentemente, sempre decimos que temos que dar un pouco máis de axuda aos equipos que apostan polo fútbol femenino. Bueno, pois na man de todos está, pero desde a Real Federación Galega de Fútbol nos vamos a comprometer, nos estamos comprometendo xa con unha serie de ideas, con unha serie de formas para que teña un futuro espléndido. Moi ben. Moitas gracias, Gustavo, e eu agradecerlle a él a labor de coordinación, evidentemente, con todos os equipos e con todo o que é ese equipo tamén de personas que, como digo, xa están funcionando e están aportando precisamente as súas iniciativas a esta boa labor de incrementar precisamente o número de licencias, non? E, bueno, hai un apartado, neste caso final, que é o fútbol gaélico, que, xa digo, hai un convenio firmado para que xa están incorporados, de feito, á Federación Galega de Fútbol e que están funcionando, a verdade que de maneira moi silenciosa, pero que non dan, evidentemente, ningún problema, e que aí, pois, neste caso, José Manuel Fernández tamén levou esa labor de coordinación para con eles, e o cual, pois, creo que é finalmente pois unha moi boa nova que estén con nós e que estén dentro da gran familia do fútbol, en este caso galego. En definitiva, no ano 2015, polo mes de enero aproximadamente, que chegou este novo equipo directivo, a Federación Galega tiña 60.000 licencias. 60.000 licencias na temporada 14-15. A idea de este ano vai a ser acercarnos, superar a cifra de 90.000 e acercarnos todo o que poidamos precisamente a esa cifra que sería histórica, de 100.000 licencias. Pero en todo caso, si non chegamos aí e nos quedamos nas 90.000 previsibles, independentemente de algunhas gestións que estamos facendo en este momento, da incorporación de un volumen importante de licencias de escolares que non teñen licencia e que pues participan en competicións de ámbito escolar, non me estou referindo sobre todo no fútbol sala, pois estaríamos en esa cifra. E como podes comprobar, en 2 anos e medio, 3 anos, incrementamos un 50% o número de licencias de fútbol en Galicia. De fútbol, do que é todo fútbol. Fútbol sala, fútbol veterano, o cual é espectacular, tendo en consideración un aspecto negativo para Galicia, que é a baixa natalidade que temos en Galicia. Creo que estes días, además, estaba salindo de que Galicia vai a baixar dos 2,7 millóns de habitantes, está perdendo moitísima población, e, como sabedes, hai moi pouca natalidade, e daí é onde habitualmente era o germen, nunca mellor dito, de entrada de licencias á Federación Galega de Fútbol, verdad? Pero sabíamos onde estaba o problema, atacamos o problema e entendíamos que había que buscar e pescar, nunca mellor dito, en sitios que son e que forman parte desta familia. E, por lo tanto, nos fomos ao fútbol sala, nos fomos ao fútbol veterano, estamos co fútbol femenino e estamos co fútbol gaélico. E xa digo, nunca antes había dado un incremento espectacular como se dou en estes 2 anos e medio, casi 3, de un incremento, como digo, do 50% máis de licencias na Real Federación Galega de Fútbol. Por lo tanto, eso a que conleva? Pois conleva a que esta mañán, ayer tuve unha oportunidade de estar co secretario de Estado para o Deporte e ayer aprobaba o Consejo de Estado co seu informe vinculante pois os criterios de reparto de unha cantidad que lle corresponde, neste caso, ás federacións territoriales. E esas federacións territoriales van a cobrar unha cantidad
a repartir unha cantidad total cercana aos 15 millóns de euros, van a recibir as federacións territoriales en función duns criterios. Esos criterios son 60% número de licencias, 30% población de esa federación territorial e 10% extensión en kilómetros cuadrados desa federación territorial. Ayer, logramos que o Consejo de Estado primara de alguna maneira aquelas que teñen un volume de licencia máis alto. Antes os criterios de reparto, a proposta que había feito a Federación era outra, se acercaba aproximadamente ao 50% volumen de licencias e o resto dos parámetros se distribuían de outra maneira, por provincias e demais. Pero, finalmente, o Consejo de Estado optou por esta vía que beneficia tamén os intereses de Galicia, porque hai un incremento considerable de licencias, temos a población que temos, pero temos un territorio tamén moi amplio que nos vai a permitir, como digo, pois que aquelo que nos habíamos alegado, pois tamén non lo contemple precisamente en este reparto. E como digo, ese reparto que o Consejo de Estado informou no día de onte, porque é un informe vinculante, porque diredes vos, e por que participa aquí o Consejo de Estado? Pois participa porque esa venta centralizada dos dereitos de televisión foi autorizada precisamente polo goberno anterior, precisamente, e polo tanto aí se establecían nese Real Decreto pois uns criterios de reparto dese diñeiro hasta chegar ao 100%. A cantidad mayoritaria desa venta centralizada, vos podes imaginar que a levan os clubs de fútbol profesional, claro está, primeira e segunda división. Despois hai outras cantidades que creo que xa explicamos un día aquí, pero case hai que facer un máster para entender todo isto, e polo tanto dai vai unha distribución hasta que chega ese 1%, ese 1% que ven destinado ás territoriales. Galicia estará en torno a aproximadamente a 1 millón de euros, amén dese outro 1 millón de euros que xa se reparteu, como sabedes, entre os clubs de segunda B e de terceira división, de Liga Nacional Juvenil e División de Honor Juvenil. Por lo tanto, bueno, pois, se as cousas traballan e se fan con previsión e con planificación, como vedes, ao final se benefician o conxunto que é realmente do que se trata. Por eso que, hoxe xa digo, tuvemos a boa nova, se aprobou ademais ese consenso no día de hoxe na Xunta Directiva da Federación Española de Fútbol, que, como digo, despois da conversa que eu había mantido tamén precisamente no día de onte co secretario de Estado, pois o éramos aprobado hoxe co fin de que aproximadamente no mes de enero, febrero, pois Galicia e o resto das federacións territoriales poidan cobrar esa cantidad que lles pertenece, que en total son, como digo, uns 15 millóns de euros que se repartirán en todas e cada unha das territoriales con eses criterios que vos acabo de comentar. E, bueno, agora tamén expoñervos de maneira moi sucinta, porque eu creo que casi todos conocedes, aínda que non evidentemente estuvestes en todas, e aquí está representada na Asamblea, en este caso asambleístas de todo Galicia, pois como está a ejecución do presuposto, en este caso deste ano pasado, ou do que estamos a punto de rematar, 2017, en relación á programación que tiñamos feita para a mellora de infraestructuras, que era, creo que, necesaria, imprescindible, e unha boa mostra é a presencia de todos vos precisamente aquí en este novo espacio. Aquí houve unha labor de coordinación tamén, que neste caso outro directivo da Federación Galega de Fútbol pois estuvo moi encima, e conxuntamente con traballadores, con técnicos externos e internos, pois fixemos e logramos que hoxe sexan unha realidade. E prácticamente esa realidade a temos en toda Galicia, amén do que xa se dixo antes aquí, que no presuposto vai unhas cantidades para facer unhas modificacións en unhas melloras en Ferrol e tamén en Ourense, que creo que son necesarias, e con eso completar pois a mellora global de infraestructuras en Galicia. Creo que aí tendes unhas imágenes que vamos a poñer ahora e ver un pouco e matizamos, e despois nos podes preguntar en relación a algunha destas circunstancias que estamos a comentar ahora.
Bueno, esta é a de Pontevedra, que, bueno, algúns están aquí, por suposto, que son desa delegación, xa conocen, e que eu creo que está dando, desde hai uns meses, pois, unha importante... Cubrimos unha importante necesidade que tiñamos en Pontevedra desde fai moitísimos anos. Esa é a sede de Coruña, que algúns xa conocedes, polo tanto, bueno, pois non creo que necesite moita máis presentación, non? Bueno, se non sei. Despois hai unha cuestión, mentras poñen en marcha este tema, que non é menos importante, que a mí me gustaría que nos deras tamén a vosa valoración de que cambiamos o sistema de comunicación. Un sistema de comunicación que nos permite pois que todos poidas chamar a un call center, co cual pois podemos ter, especialmente Diego, como secretario general da Federación Galega de Fútbol, pois non estar colgado permanentemente ao teléfono. Antes estaba colgado ao móvil, despois cada vez que chegábamos a algunha sede pois sonaba un teléfono, sonaba outro alá, e todo eso creo que era imprescindible unha modificación. E agora temos un sistema de call center que distribuye todas as chamadas en tempo real a toda Galicia. Entran por un único punto e van a toda Galicia, ¿no? É importante que nos digades, bueno, que algún xa nos dixo, que a veces nos ten mandado, bueno, pues, algún compañeiro de algún club, que a veces as chicas responden a demasiadas cousas, que queren a veces falar co directivo responsable ou co empleado responsable desa área, e polo tanto pensar que todo isto non se fai da noite para mañán, e que houve que facer un curso de formación, primeiro para as que collen o teléfono, despois para os traballadores da Federación, e en definitiva houve que facer unha labor de coordinación de todo isto, non? E polo tanto é un cambio significativo, pero os cambios que se pretenden ou que estamos levando a cabo son para ben, e para veces pode suceder de que neste sentido pois o que nós entendemos que é para ben ten problemas de axustes ou pequenos inconvenientes, non? Por lo tanto é importante, como digo, a vosa valoración. A maiores deso, dentro desa mesma implicación, pois tamén puxemos en marcha neste caso novos ordenadores en todas e cada unha das sedes, que de alguna maneira pois sedes tanto de árbitros que especialmente estaban obsoletos, como tamén nas propias delegacións de toda Galicia. Aí puxemos, como digo, fixemos unha renovación prácticamente total. Non chegamos a todos, pero creo que, bueno, nesta casa, pois agora hai, en esta casa non físicamente aquí, senón en todo Galicia, máis de 40 novos ordenadores para os traballadores da Federación. Uns, como sabedes, están a tempo total e outros a tempo parcial, pero teñen uns sistemas informáticos acorde ás instalacións que temos neste momento, non? Está. Hai só uns meses inauguramos a nova sede da Real Federación Galega de Fútbol en Pontevedra, un local en propiedade xunto ao Estadio de Pasarón, nunha zona de fácil acceso e donde se respira fútbol. O día 20 de outubro, despois de máis de 50 anos, mudámonos e inauguramos a nova sede da Coruña, a cal tamén adquirimos en propiedade, de case 700 metros cadrados, funcional e moderna, onde melloraremos a calidade dos servizos que prestamos. Presentamos o 16 de novembro a nova Casa do Fútbol Galego en Vigo, a carón do Estadio de Balaídos, o corazón futbolístico da cidade, 1100 metros cadrados dunha instalación cómoda e servicial, xunto á estatua en recoñecemento a Manuel de Castro, fundador da nosa federación a principios do século XX. Só 3 días despois, o 19 de novembro, inauguramos a nova sede de Santiago de Compostela. Hai xa 20 anos que a federación se instalou en dependencias do Estadio de San Lázaro. Aí estivemos en 2 locais diferentes, coa delegación federativa por un lado e o comité de árbitros por outro. Agora presentamos un novo modelo, a Casa Común de todo o fútbol de Santiago e área de influencia, a Casa de todo o fútbol galego.
case 2.200 metros cadrados de sede dentro do mesmo estadio de San Lázaro, ocupando o espazo no que antes estaba a Secretaría Xeral para o Deporte. Un auditorio, 3 aulas de formación e espazo de sobra para acoller tamén a Delegación de Santiago, o Comité Galego de Árbitros, a Mutualidade e donde se prestarán diferentes servizos federativos. Unha sede que adquirimos baixo unha concesión a 50 anos por parte do Concello, asumindo a Federación como contraprestación o arreglo de toda a cuberta do Estadio de San Lázaro, que supón unha inversión de máis de 800.000 euros. E o 20 de novembro rematamos en Lugo todo este proceso de renovación das nosas instalacións. O igual que pasaba nas demais delegacións, aquí tamén estábamos traballando de xeito separado e tamén apostamos pola unificación, adquirindo un local contiguo á delegación arbitral para construir esta nova casa do fútbol lucense. Unha sede en propiedade da Federación que cubre as necesidades do fútbol da cidade e da provincia, donde resolver todas as xestións coa Federación e co Comité de Árbitros nun mesmo espazo, e donde impartir as clases de formación para adestradores e colexiados. A nova sede da Costa da Morte en Baio e da Mariña Lucense en Burela completan esta transformación e a posta en marcha da gran casa común de todo o fútbol galego, a vosa casa, dos clubs, xogadores, adestradores, árbitros directivos e afeccionados. Grazas á Real Federación Española de Fútbol e a todos os que a facedes posible. Real Federación Galega de Fútbol. Todos unidos polo fútbol galego. Bueno, unha imagen a veces vale máis que 1000 palabras. Bueno, esa é a realidade e esos son as imágenes que permiten conocer, como digo, os que non estuvestes ali, incluso algún directivo, pois é normal que a todas é imposible, pois non conoce, por exemplo, pois a sede tamén de Lugo ou de outras, ou os de Lugo de Pontevedra, e polo tanto creo que é bo que se poida conocer e conocer ademais polo miúdo, non? O importante, eu diría, de todo isto é que me decía, esta mañá estaba falando con un presidente de outra territorial e me decía que eles en propiedade non teñen nada. En propiedade nós non temos nada, bueno, se me queixaba, igual que se me queixaba o de Madrid, que teñen un volumen de licencias parecido ao de Galicia e que teñen un edificio, tuveron que salir o edificio porque lle cae, o que teñen están buscando un edificio en alquiler. E bueno, creo que neste caso pois aquí tuvemos a oportunidade de facer o que entendíamos que era lógico e xusto, que era esta distribución e reparto por todo Galicia de algo que era imprescindible, vamos, eu diría. E curiosamente que isto é para todos os que estades aquí, pero para todo o fútbol galego, as instalacións e as sedes, pero máis importante é que Galicia, que tiña un patrimonio que está aí, que era de 900.000 euros aproximadamente. Donde eran esos 900.000 euros? Pois era a sede que tiñamos, estes son os valores de tasación, da Coruña e Menéndez Pelayo, que todos conocíades. Temos 2 locales en propiedade en Ferrol. Temos outro local tamén en Coruña, que é onde está a delegación de árbitros. E temos un local de delegación propiedade en Pontevedra, de árbitros, sí, que está en venta en este momento. E temos outro local en Ourense en propiedade, que é a delegación actual de árbitros de Ourense. Ese era o valor que tiña patrimonial a Federación Galega de Fútbol hai ahora mismo 2 anos e medio, 3 anos. O valor que hoxe ten e que tendes todos, que é propiedade do fútbol galego, non nin da Federación Española, nin de nadie, sino de todo o fútbol galego, está aí. Son 5.700.000 euros de valor patrimonial que ten todo o fútbol galego. O sea, en 2 anos e medio se incrementou en 5 millóns de euros o valor que ten esta institución en Galicia. Bueno, eu creo que o incremento supón máis do 500% do que tiñades e do que ten
en este caso, porque os dirigentes pasamos, pero eso queda en patrimonio de todo o fútbol galego, porque eu entendín que era algo que había que resolver. Había outro modelo que se quería poñer en marcha, neste caso, que era a construción dunha única sede na cidade da Coruña, que ademais non era en propiedade, sino que era nunha concesión a 75 anos, e todas esas sedes que acabades de ver aí, excepto esta, que é unha concesión a 50 anos, o resto son todas en propiedade. E alguén preguntará, e o diñeiro? Pois diñeiro, evidentemente, temos un préstamo que, como xa expliquei aquí, pero creo que vou recordarlo, porque a veces, por si se nos olvida, tiñemos un préstamo de algo máis de 3 millóns de euros, e ese préstamo, que supuestamente estaba apalabrado que iba a pagar a Federación Española, pero non había ningún documento, e nos momentos actuales, como podes entender, co que está pasando na Española, e hoxe mo recordou o presidente da Federación Española de Fútbol que quere ter unha xuntanza con nós porque aparentemente eles non teñen nin datos en relación aos préstamos que hai por distintas territoriales, porque, bueno, é un pouco surrealista todo, non? O despacho do administrador general da Federación Española está cerrado, non está a persona porque foi despedida, pero o despacho está cerrado e a información está dentro. E entonces, bueno, pues aquela casa, alguna cousa destes que vos comentarei, pues parece un pouco, como digo, surrealista, pero é verdad. Me dice, bueno, quería sentarme contigo e ou ter que sentarme con unha territorial máis, casi todas teñen algún tipo de préstamo, outras o diñeiro lle deron, pois, como se lle dou, pero no caso noso hai un préstamo. Pero eu, como sabedes, ya había pedido ao administrador general a ese que ahora mesmo despediron e que non ten, que ese despacho está cerrado, pois que queríamos documentos. E finalmente ele nos fixo un documento conforme ese diñeiro que estamos pagando de ese préstamo hasta o seu remate, tanto a amortización como intereses, sería pagado pola Real Federación Española de Fútbol. E esos documentos evidentemente están guardados como ouro en paño para que se faga cargo a Real Federación Española de Fútbol, porque ese era un diñeiro que lle pertenecía a Galicia, pero como as prácticas que tiña a Española de funcionamento daquela era, bueno, che dou o diñeiro a través dun préstamo, porque é certo que hoxe se presentaron as cuentas deste ano e hai un beneficio na Federación Española de algo máis de 8 millóns. Pero tamén, algo que eu había, en certa maneira, denunciado, había dúas cuentas que tiña a Federación Española de Fútbol en depósito, unha de 17 millóns de euros nunha caixa de Almendralejo, que nada ten que ver con que pintan 17 millóns de euros en Almendralejo en depósito, e outra era Caja 7 de Canarias, que había outra cantidad similar aos 20 millóns de euros en depósito. Pero o funcionamento da Federación Española era, como todos sabedes, doucho o diñeiro, pero che dou nun préstamo, porque se non estás na línea que tes que estar, non che pagamos o préstamo. Por eso vos recordo que foi cando lle dixen que así non podíamos seguir e que quería documentos. Suerte en aquel entonces que o administrador general, pois pouco a pouco te faz facendo coa relación e coa amistad da persona e nos dous documentos que hoxe avalan precisamente quen vai a pagar ese préstamo e o que é o resultante de todo eso. Que eso todo, ese incremento de patrimonio e todo eso, en este momento é propiedade do fútbol galego, e o fútbol galego non vai aportar nada, absolutamente nada. Certo é todo isto que se podría facer de outra maneira. Se podría facer quizás ao mellor, incluso mellor, sendo reiterativo, non? Pero a realidade é esta que vos acabo de comentar. Esa é a realidade de como estamos e, polo tanto, eu creo que é un magnífico momento para decir que sodes os traballadores, me refiero aos traballadores dos clubs de Galicia, e a esos clubs de Galicia, os benefactores de toda esta labor que se fixo durante estes 3 anos. Ao final, esta é propiedade, como digo, do fútbol galego. E, pois, aí está, e polo tanto, pois, é un bo regalo de Nadal, nunca mellor dito, para todo o fútbol galego. Hai cousas, evidentemente, que ainda estamos a punto de rematar, pero que estamos utilizando xa,
O sea, pequenos detalles quedan por rematar, liquidar, evidentemente, as obras, pero en todo caso, creo que é para sentirnos, como digo, moi satisfeitos de haber logrado precisamente todo isto e amén de que as ubicacións, sobre todo en materia de infraestructuras, son moi idóneas, non? Non hai que esquecer tamén que seguimos por primeira vez en unha línea de colaboración para a mellora de 2 campos que se fixo en Ourense, que tamén saleu dai, unha parte da inversión, e outra que estamos facendo aquí en Santiago dun campo coa Universidade de Santiago. Estamos pendientes de que en Lugo poder chegar a un acordo, aínda que finalmente a presión que desde a Federación Galega de Fútbol e especialmente o vicepresidente Carlos Méndez que está aquí se fixo para que dos 5 campos que hai en Lugo, ciudad, 2 polo menos se lle cambiara a tapa, pois xa se logrou, firmaron un convenio fai poucos días a Diputación de Lugo e o Concello de Lugo e vamos a seguir en esa línea a ver se logramos algo máis. Nós tamén tiñamos previsto aí participar nunha parte de financiación, de momento non foi necesaria, vamos a ver o que pasa no futuro. Habíamos adquirido ese compromiso de poñer unha cantidad porque na cidade de Ourense era necesario e na cidade de Lugo exactamente igual esas melloras e, polo tanto, así se fixeron, igual que ese campo en Santiago que nos vai dar un pouco de oxígeno para que as seleccións galegas poidan entrenar na capital de Galicia, porque non vai a ser para nós solos, evidentemente, porque nós pedimos unha parte de 100.000 euros, pero a obra son 600.000, e en todo caso nós temos unha disponibilidade horaria que creo que é un día enteiro para que as seleccións galegas, os árbitros e demais fagan as súas pruebas físicas en ese espacio. Polo tanto, bueno, eu creo que ese é algo que vos quería comentar, amén de ese acordo que tamén se falou aquí dentro do ámbito de presuposto. Aí xa entraríamos no que é o informe propio de presidente, que eu creo que está prácticamente ligada a las dúas cousas, de que eu sei que era unha necesidade, creo que digo ben, chegar a un acordo con traballadores que levaban moitos anos na casa. De feito, esta mesma noite llevamos a agradecer os servicios prestados e chegamos a un acordo con 6 traballadores da casa que, bueno, eu non digo para eles porque eu sei que facían o seu traballo, pero digo que o coste que tiñan para, en este caso, a Real Federación Galega de Fútbol era moi importante, era moi importante. Creo que se dixo aí a reducción considerable que nos permite isto, aparte de incorporar xente, bueno, pues, xoven, con formación, e polo tanto, como digo, en este momento, 6 traballadores houbo acordo xa con eles. 2, esta noite lle faremos esa merecida homenaxe dos compañeiros, e outros 2, un se irá ou se vai agora, que lle agradezco, que me parece que lle vin a cara por aquí, que é Eduardo Galán, que quero agradecerlle que estaba como secretario en este caso do Comité de Árbitros de Galicia, e aproveito para agradecerlo aquí, non sei se están os outros 2 compañeros tamén da Federación. Eduardo sería o terceiro que chegamos a un acordo con el, previo antes da súa jubilación, os outros 2 exactamente igual. Temos un cuarto que chegamos a un acordo con el tamén da Federación e que polo acordo que alcanzamos se irá a finales do próximo ano, e tamén chegamos a un acordo con 2, neste caso da Mutualidade de Futbolistas Españoles, que creo que era necesaria ese acordo. Por lo tanto, iso que tanto, evidentemente, parece ser que se falou anos atrás, finalmente tamén se logrou, e dai que podamos presentar, como digo, eses números que pudestes comprobar aí. A maiores tamén, aproveitando que falo do colectivo arbitral, creo que hai satisfacción e Eduardo pode dar fe del deso de que logramos uniformar a todo o equipo arbitral de Galicia, a todo, non diría a todo, pero a unha inmensa maioría, nos faltan algúns, cun acordo que logramos coa Casa Nike, non a coste cero, evidentemente, sino a coste de que a Federación pois vai a pagar unha parte importante e, por lo tanto, bueno, pues, outra parte a pagan eles e outra parte a paga o colectivo arbitral, pero polo menos vamos a ter a oportunidade de ver totalmente equipados no que sobre todo a vestimenta non a de árbitro no campo, sino a que levan previamente e demais
que aí se ve en algunha imagen pois a roupa que teñen e que espero que lle dure pois un tempo, non? Creo que eso era unha necesidade e dai está o logro. O logro e que ven moi ben para eles e eu estou, ademais, eu e todo o equipo directivo moi contento da labor dos árbitros en Galicia e creo que, bueno, amén a expensas, como sempre, pois de que a todos, a uns lle vai mellor e outros lle vai peor, a efectos de equipos e demais, pois que estarán máis ou menos contentos. Eu solo traslado unha frase de que a veces tamén os propios xogadores se equivocan moitas veces porque non marcan os goles que todos desearíamos e, polo tanto, todos temos dereito a equivocarnos, pero, sin embargo, a responsabilidade que asumen os árbitros creo que é un papel que hai que alabar e que hai que felicitar en Galicia, porque además temos un nivel de arbitraje extraordinario, que espero, por certo, que máis pronto que tarde se note tamén no que é o ámbito arbitral español, hai, neste caso, a labor dos árbitros galegos. E creo que algunha cousa máis me queda, que, claro, que teño que falar, evidentemente, de cal é a situación, porque eu creo que hai que facer un máster para saber cal é a situación da Federación Española de Fútbol neste momento e cal é a situación da mutualidade tamén neste momento. Aínda que si é ben certo que antes temos que facer unha parada en Galicia para o que é o apartado da mutualidade en Galicia donde estamos. Porque é unha loita permanente, está Carmen María por aquí, que ela está cumpleu fai uns días unha cifra de anos que cando son mulleres non se pode decir, pero que máis ou menos axusta a que é cando un colle mellor vida e esas cousas, non? Pero ela, espero que cheguemos a un acordo, a posibilidade de que poida continuar, sei que algunha persona ou algún equipo ou algún que está afectado por algún accidente deportivo, pois sempre ven a mutualidade como algo que non me dá a cobertura que se merece, non me dá isto e non me dá aquelo, pero en todo caso eu quero aproveitar para felicitala polo seu traballo durante todo este tempo, que non é un traballo fácil, porque hai que contener o gasto dando servicio. E contener gasto dando servicio non é fácil, non? O outro día había un xogador que tuvo un accidente deportivo que lle fixemos unha operación no talón de Aquiles, pagou 45 euros, ou non me acordo canto era a cantidad, pero, bueno, en torno a eso, 45 ou 65 ou algo así, euros. A operación de talón de Aquiles non sei o que nos costou, pero non me acordo a cifra, pero 2.000 e pico de euros, e el quería máis a renovación, máis a rehabilitación oportuna e demais, e outro día dixemos que non, que o médico había dito que non podría continuar máis con rehabilitación, lle recomendaba que tiña que pasear pola area e demais e todo isto, non? E el non se cortou ni un pelo e dixo... Bueno, nos lle pedimos que, en todo caso, para que tuvera unha opinión médica maior, que debería venir a Coruña aos servicios médicos propios da Federación, e nos dixo que había que mandar un taxi a buscalo. Ele é de Pontevedra. Dixo, non, é que eu non teño tal, e, por tanto, que me manden un taxi a buscarme. Quero dicir eu que debemos darlle a importancia que isto ten no sentido de que pagamos, en algún caso, o que máis paga 120 euros. E o servicio que estamos dando, sobre todo en estes momentos. Todos temos que ser un pouco responsables, porque, como sabedes, pois isto nos leva a que a situación na mutualidade de futbolistas españoles está sendo casi insostenible, non? Pero claro, a parada que eu quería facer en Galicia era neste sentido e era noutro tamén, de onde estamos ahora mesmo en Galicia, e despois avanzarei só un pouquiño máis no que onde estamos na mutualidade de futbolistas españoles a nivel central, servicios centrales, que así se chama, non? Pero hoxe nos acompaña a Seguridade Jurídica, o responsable, neste caso Alberto Gallego, e el nos pode falar un pouco de onde estamos en relación a esta situación que estamos vivindo en Galicia e tamén en España por esta cuestión, non? Porque, bueno, hai unha serie de circunstancias que todos debedes conocer, que eu en algún momento xa comentei e que é importante que tamén as poidades conocer vos, porque ao final
a administración da mutualidade a temos que facer entre todos. Isto non somos unha compañía de seguros al uso que gana en unhas cousas, vende un produto e gana, vende outros e perde, e por lo tanto está a outro fin. O noso fin é só ingresar para manter equilibrio económico na mutualidade. A veces tamén pode pasar que hai desaxustes, pero buscamos eso e vamos a intentar logralo, non? Por lo tanto, Alberto Gallego nos debe poñer un pouco en antecedentes, che damos a palabra, donde estamos, porque houve noticias relativamente recientes en relación a esta realidade, e creo que é bo que a Asamblea do Fútbol Galego conozca onde estamos, neste caso, ahora mismo, ¿no? Alberto. A todos. Bueno, en primer lugar, agradecerle a toda la Junta Directiva la confianza que viene depositando en mí, en el despacho profesional del que formo parte. Y un poco se me encomienda un informe de situación, ya no solo respecto a la de la mutualidad, sino respecto a una serie de cuestiones que por su calado entendemos que deben ponerse en conocimiento de todos los aquí presentes y de los asambleístas y demás. Además de las numerosas dudas y cuestiones menores que se nos plantean diariamente, como os digo, hay una serie de asuntos que por su calado y por su importancia, no solo a nivel jurídico, sino sobre todo a nivel económico, merecen ser destacados, y interesa que se sepa en qué situación se encuentran. Respecto a la mutualidad, se hereda, por así decirlo, un asunto del anterior mandato. Es un pleito contra la compañía Aegon, en el que, desgraciadamente, en su momento, intervino un corredor de seguros que, salió, por así decirlo, y para que todos me entendáis, pues nos salió rana, porque además de quedarse con una importante cantidad de dinero que ahora nos está reclamando la compañía Aegon, falsificó una póliza, de manera que tenemos dos pólizas para cubrir la misma contingencia. El resultado, para que me entendáis, y no quiero aburriros con esto ni con más datos, el resultado es que se nos está reclamando en un juzgado de Madrid la cantidad de 1.400.000 euros, prácticamente. El resultado de este asunto, como todos los asuntos que llevamos o que llevo yo en mi carrera profesional, es incierto, pero este lo es más, y además las esperanzas de que esto pueda salir bien, realmente son escasas, porque, como ya os digo, intervino en su momento una persona en la que el anterior mandato depositó su confianza a estos efectos, y resulta que, además de estafarnos, falsificó una póliza con el resultado que os acabo de indicar. Ha habido un procedimiento penal previo en Madrid que todavía está pendiente de resolver por el tema de la falsificación, y eso derivará finalmente en ese pleito civil, en el que, como ya os anticipo, el resultado es bastante incierto. Además de esto, y amén de los acuerdos de prejubilación a los que se refería antes el presidente, caben destacar otros asuntos, algunos ya felizmente resueltos. Uno con la compañía Zurich, que le reclamaba a la Federación Gallega de Fútbol la cantidad de 92.600 euros, con resultado favorable a la Federación. Hay dos pleitos, uno también felizmente resuelto, instados por el antiguo secretario general, don Ramón de Llano, en reclamación de la cantidad de 470.000 euros, con sentencia del Juzgado Social de La Coruña, confirmada posteriormente por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia,
pero ahora este señor nos ha vuelto a demandar otra vez con otra causa de pedir y haciendo también partícipe de la responsabilidad que él nos irroga a la compañía Caser, nos vuelve a reclamar los 470.000 euros. Este pleito también ha sido resuelto inicialmente por un juzgado social de La Coruña y bueno, hemos tenido éxito, se ha desestimado su demanda y estamos pendientes de que se resuelva el recurso planteado por este señor contra la sentencia por parte del Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Además, se habló aquí antes de la integración del fútbol sala en la Federación Gallega de Fútbol y esto, evidentemente, como casi todo, esto al final es como un monstruo, y en cuanto la maquinaria empieza a moverse, pues empiezan a surgir asuntos y complicaciones. Esto también está teniendo una repercusión, la puede tener tanto a nivel económico como laboral, en el sentido de que los trabajadores de la Galega de Fútbol Sala pretenden su integración en la Federación Gallega de Fútbol y también nos están demandando por despido. Además de demandar a la extinta Federación Gallega de Fútbol Sala, nos demandan a nosotros porque entienden que debemos subrogarnos en la posición de la Federación Gallega de Fútbol Sala. Estos asuntos, se iniciaron los pleitos el pasado, creo que fue el pasado día 5 de diciembre o el 3 de diciembre, hubo un juicio en Coruña, se suspendió porque, entendemos que se debe ampliar la demanda por responsabilidad de otras entidades que están creciendo un poco a la sombra de la Federación Gallega de Fútbol Sala y, están suspendidos y a la espera de que por parte de estas personas se demande también a quien nosotros entendemos que es el responsable final de su situación. Y ya para terminar, ya para no seguir aburriéndoos con más datos y con más números, por parte también o respecto a la mutualidad, estamos también teniendo o soportando varias reclamaciones por parte del Sergas por facturas por asistencias sanitarias que pretenden repercutirle a la mutualidad, entendemos que de forma injusta. Hay un caso curioso, paradójico, por así decirlo, porque llama la atención en el aspecto de que se trata de un jugador que sufre una lesión en un campo de fútbol, se le atiende en un centro concertado con la mutualidad en este caso y desconocemos cuál es el motivo, pero quien le opera no repara, no sé si porque no le pregunta o porque el jugador no lo dice, procuraremos que estas situaciones no se vuelvan a repetir. Resulta que el jugador es hemofílico. Bien, pues como consecuencia de esa hemofilia, la operación se complica y tiene que ser asistido pues, en un hospital de la sanidad pública, en este caso un hospital del Sergas, durante más de un año. Evidentemente, ahí la mutualidad no tiene absolutamente ninguna responsabilidad, pero el Sergas pues, nos reclama a nosotros. En ese aspecto, al parecer, existe un compromiso por parte de la clínica que lo operó de asumir un poco el importe de su responsabilidad, si es que esto al final genera algún tipo de responsabilidad. Pero el caso es que nos están reclamando pues, prácticamente 120.000 euros por esa asistencia que hubo que prestarle a ese jugador que no comentó la patología que padecía a la hora de ser intervenido quirúrgicamente y que provocó esa complicación de la que, en todo caso, entendemos que quien tiene que ser responsable es pues, ya sea el jugador o ya sea la clínica que lo intervino sin contrastar este tipo de incidencias. Y poco más ahora mismo, señor presidente, puedo comentarles. Esta es un poco la situación en lo que se refiere a asuntos de mayor calado y estoy a disposición de los que quieran comentarme algún tema en concreto, algún tema particular, ya no solo aquí ahora en este acto, sino luego después cuando salgamos. Buenas noches a todos.
Pois moitísimas gracias, Alberto, e enhoraboa polo traballo da Seguridade Jurídica e todo o equipo, porque tiñamos, en este caso, varios pleitos en marcha por máis de 1 millón de euros e foron favorables. Agora temos o máis grande, que neste caso é este, de 1,4 millóns de euros que afecta a mutualidade de futbolistas á Delegación de Galicia, pero, bueno, as noticias que tuvemos últimamente non foron boas e espero que cando sea nese pleito civil vamos a ver finalmente como acaba esta situación que aparentemente pois non pinta del todo ben, pero bueno, espero que se siga traballando en esa línea e podamos lograr que quede esclarecido quen de alguna maneira pudo haber firmado eso e que en todo caso a Federación e a Mutualidade nese momento pois pagou o que tiña que pagar, non? E, bueno, ahora, como digo, pois antes de continuando e cerrando o tema este da mutualidade, decirvos que a mutualidade de futbolistas españoles en este momento podemos decir de que está, non sei se de facto, intervenida. E intervenida, pois, que quere dicir isto? Quere dicir que no ámbito de movimientos non pode facer ningún tipo de movimento de compra, adquisición ou hipoteca a pasado unha cantidad económica, porque así o establece, neste caso, o estableceu a Dirección General de Seguros. Todas aquelas compañías de seguros, incluída tamén, neste caso, a mutualidade, ou esta mutualidade e todas as mutualidades que hai diversas en España, teñen que pasar por un control severo a través da Dirección General de Seguros do Ministerio de Economía. E en este momento temos 3 investigacións en marcha, das cuales a última está sin cerrar todavía, pero si nos mandaron un comunicado que podestes ver nos medios de comunicación, na cual pois de facto está casi pois prácticamente intervenida. Que pode pasar? Pois eu ao último Consello de Administración que asistín dimitiron 5 presidentes territoriales e por eso veríades aí que ou a cerrábamos de todo ou nos quedamos algún, e o cual non podría ser, porque deixamos de prestar un servicio que estamos dando en Galicia e ao final por rotación prácticamente casi me tocou a min que poidamos tamén dirigir aquilo. Ao final vou buscar a unha persona de maior edad para que presidira esa reunión do Consello de Administración e houve que nombrar uns cargos ali no mismo acto para poder sostener este tema, non? Que, como digo, pois está nun momento extremadamente delicado debido a que algunhas territoriales, como nos ten pasado en Galicia, pois non pagaban e, polo tanto, como existe unha cuenta única ou un CIF único en toda España para a mutualidade, embargaban aquelas territoriales que tiñan saldo positivo e a Galicia lle embargaron pois de outras, da Tinerfeña, da Valenciana, da Cántabra e da Navarra, 1,5 millón de euros, que inmediatamente fun a reclamalo e o pagaron. Pagou uno os servicios centrales. Non sei se os que tiñan que devolver o dinheiro devolveron, e, polo tanto, bueno, pues son destas circunstancias que como digo, non deben pasar, pero pasan. De feito, en este último Consello de Administración tamén se acordou algo que vamos a ver como acaba, porque non é algo baladí desde o punto de vista de que pode afectarnos a todos en función de como acabe todo este proceso, pero independentemente de como acabe, a Federación Española exige que todos aqueles que teñan unha licencia federativa van a ter que traer un certificado médico de apto para a práctica deportiva. Era algo que xa exigía ou exigiu sempre a Federación Española a través da mutualidade de futbolistas e que nos últimos anos, desde o ano 2012, non se exigeu desde Galicia por un motivo, porque desde o ano 2012 hai unha lei do deporte en Galicia que dice que aqueles e aquelas que queiran poñer en marcha unha licencia federativa para calquer tipo de deporte poderán suscribir ou, neste caso, pedir un certificado médico ben dado pola propio ente federativo ou, en este caso, aportado pola propia persona que vai a ter esa licencia. En Galicia, desde ese momento, e eu entendo que de maneira razonable, pois se adoptou esa decisión de que non era necesario, excepto para os de categoría nacional.
excepto para os de categoría nacional. Pero coa modificación feita o outro día neste Consello de Administración, e pedín eu ademais que se nos dera un informe jurídico, que prevalece? Si prevalece o que marque ou que diga a legislación, neste caso galega, ou prevalece o que diga a mutualidade de futbolistas españoles a través da propia federación. Vamos a ver o que diga o informe jurídico, pero se non nos vai a obligar, como digo, a que cada 2 anos probablemente o teña que aportar o propio xogador un informe médico. Un informe médico antes de conceder a licencia. O cual, a verdade que a min cando cheguei me sorprendeu, porque cando xogábamos, pois, daquela se facía un certificado médico. Claro é, e claro está que é un certificado médico donde o médico che pregunta se tes algún tipo de dolencia ou tes algún tipo de problemática e automáticamente che dan un certificado médico que é exacto para a práctica do deporte. Pero bueno, en todo caso é algo que está aí sobre a mesa e que aparentemente nos pode levar a partir do ano que ven, temporada 18-19, a exigirlle a todos ese certificado médico, ¿no? Pero bueno, cerrado este capítulo, xa digo, iremos contando ou iremos dicindo que vai pasando no que é a mutualidade de futbolistas españoles. Da nosa vamos a intentar dando conta de aguantar e para eso pedimos unha vez máis e reitero o voso compromiso para que poidamos aguantar. E eu había comprometido que durante 3 temporadas non íbamos a incrementar nada. O outro día, precisamente neste Consello de Administración, lle decía ao presidente Larrea, porque él nos obligaba, no, pero eso lo vendéis muy bien. Eso en cualquier punto de España, yo en mi territorial, en Guipúzcoa, cobra o que está establecido e lo vendo muy bien e lo pagan sin ningún problema. Calquera vos fala a vos, evidentemente, de incrementar as cuotas da mutualidade, verdad? Sí, incrementamos os servicios que damos, pero claro, e vos me contestades con razón, pero que onde buscamos o diñeiro? En todo caso, o noso compromiso se cumpleu, non sei o que pasará no futuro, pero durante 3 anos o incremento para todos os mutualistas que hai en Galicia, en este caso de fútbol, foi 0. Carmen María, que me está escoitando, sabe que eso é moi difícil mantelo así, por eso eu apelo á corresponsabilidade de todos, que non se pidan 3 ambulancias para un mismo caso nun campo de fútbol, que haya varios lesionados no calentamiento, que vayamos a urgencia cando non é necesario. Unha sola urgencia sabedes que vale máis que do que costa a ficha da mutualidade dese xogador. Hai un porcentaje superior ao 50% dos clubs de Galicia que gastan máis do que ingresan na mutualidade. Por lo tanto, claro, creo que as cifras falan por sí solas e entre todos pois asumimos a corresponsabilidade neste tema, seguro que chegamos a bo porto. E, bueno, creo que non teño moito máis que decir que agora falarvos un pouco de outros aspectos tamén do que os afecta no día a día da Federación Galega e para despois para rematar con unha pequena pincelada da situación que temos ahora mismo na Real Federación Española de Fútbol, non? No que é transformando a federación, pois hai uns aspectos que está levando desde o punto de vista informático, que aí tamén podes opinar vos e queremos que preguntedes, que é o que estamos a cambiar, que son moitas cousas que están cambiando aquí, e, por lo tanto, sei que os cambios a veces pois poden perjudicar e poden causar perjuicios ou non adaptación total a esos cambios, non? Por lo tanto, Amancio Varela, que está levando toda esa coordinación de cambios no que é o sistema funcional en toda a Galicia, pois vos quere comentar evidentemente onde estamos e hasta onde queremos chegar, a ver se percorremos todos xuntos o mismo camiño e logramos os objetivos. Bueno, moi boas tardes a todos, gracias, presidente. Creo que a imaxe desta diapositiva na que indicamos que estamos transformando a federación, creo que é inequívoco e todos creo que estamos de acordo que estamos vivindo non unha época de cambios, sino un cambio de época na federación. Creo que estamos transformando a federación en 4 aspectos fundamentalmente, no aspecto físico, o presidente xa falou antes das novas sedes, no aspecto de identidade, no aspecto digital e no aspecto social, cun obxectivo primordial desde a xunta directiva na que
formo parte co resto dos compañeros e co presidente ao frente, é que estamos intentando, por encima de todo, mellorar a federación, sobre todo para quen? Pois para os xogadores, para os clubs, para os adestradores e para os árbitros. Antes poño o exemplo do call center que agora veremos o presidente. O que estamos intentando por encima de todo é mellorar a calidade dos servicios que estamos a prestar a cada un dos estamentos da federación. No aspecto físico, xa comentou o presidente falou das novas sedes, pero un aspecto importante que dentro desas novas sedes que estamos a levar a cabo é a unificación dos centros físicos. Se vedes ahora, nas novas sedes federativas estamos tanto a federación, están os árbitros, está a mutualidade, cun obxectivo claro en este caso, que é intentar aforrar custes e que todos os que teñades que vir á federación de forma física pois non teñades que desplazarvos entre distintos edificios, centros, sino que vayades a un solo. En este caso, aforraremos en alugueres, aforraremos en electricidade, un contrato común de auga, de telecomunicacións, etc. Tamén, unha medida que puxemos en marcha estes días, fai xa un mes máis ou menos, foi a unificación do horario de atención. Agora sabedes que en todas as delegacións, en todas as sedes federativas, o horario de atención é único. Dende as 9:30 da mañán hasta as 2 da tarde, e de 4:30 a 8:30 en horario de inverno, en horario de verán será de 9 a 3. Isto en todas as delegacións de Galicia. Foi un cambio, creo que oportuno e que vos beneficiará a todos, porque en todos esos centros ides a poder ir no mesmo horario. Tamén estamos intentando facer un cambio no que é a atención que vos prestamos, con moito máis cercanía, nas sedes físicas. Recordo en moitas destas sedes o típico mostrador que parecía a barra do bar, que algún tiña que esconderse ou levantarse por detrás para que o pudieran ver. Estamos intentando cambiar esta filosofía, que a xente que vos atende, que vos intente solventar os problemas dentro do posible, e sempre cun grado de amabilidade para que vos sintades a gusto cada vez que ides á federación. Este é un exemplo de Coruña, por exemplo, na entrada da Coruña, e así o estamos facendo no resto das sedes tamén. O cambio de identidade comenzámoslo xa fai 3 anos, co cambio toda da imaxe corporativa, e este ano, en este caso, despois de que nos impuxesen no descritor a parte de Real, o sea, que nos convertiran en Real Federación, tuvemos que facer un restyling no que é o logotipo que podes ver na parte superior esquerda, no que engandimos o Real e a R tamén dentro dese logotipo. Ese cambio tamén o estamos implementando en toda a roupa deportiva que utilizamos. Aí vedes o exemplo dunha camiseta co logotipo da Federación, no caso dos árbitros, xa cunha imaxe con ese acordo que comentaba o presidente con Nike, en todos os centros nos que estamos implantando, ou nos que estamos en este caso abrindo. Vedes o caso, por exemplo, daqui, das mesas, etc., que estamos traballando nesa unificación da imaxe corporativa. Tamén o estamos facendo na señalética exterior de todos os edificios. Todos os centros da Federación levan esa mesma señalética, se en Lugo, en Burela, esa imaxe da parte da dereita de Burela que estaban hoxe pola mañán instalando, aquí no Estadio San Lázaro, en Vigo, en Coruña, e así se vai a convertir no resto das sedes. Creo que a semana que ven van a instalar en Ferrol, se instalaron a semana pasada en Ferrol en Federación, e agora van a facer en árbitros. A señalética exterior e interior de todos os edificios vai a ser a mesma, a imaxe vedes que é a mesma. Os que tuveches a oportunidade de poder ir ás inauguracións de todas as sedes de Galicia, vedes que todas están cortadas polo mesmo patrón, o mesmo suelo, o mesmo colores, a mesma tipografía, etc. Estamos intentando dar esa sensación de uniformidade, e decía outro día un directivo, sobre todo, esa sensación de modernidade que creo que nos viña ben a propia federación. E vedes imaxes, e tamén podedes ver que na maior parte das sedes tendes este mural que intentamos representar o que é a federación nunha sola parede. Vedes que están a modalidade principal, que é o fútbol, coas distintas variantes, fútbol base, aficionado, femenino e veterano, as distintas modalidades, o fútbol sala, o fútbol praia e o fútbol gaélico, a mutualidade, a Federación Española, a Liga, e tamén unha parte importante da que falará xa o presidente a continuación, que son os patrocinadores. O que queremos é que, gracias a esa visualización que poden ter nos centros, consigamos máis patrocinadores e os que están, que estén contentos coa imaxe que estamos trasladando e poidan renovar ese convenio de patrocinio que teñen con nós.
Un exemplo claro deste fin de semana en Valencia, no que foron a xogar as rapazas da selección, sub-16 e sub-18, estes eran os autobuses do resto das seleccións, do resto das federacións, en concreto da Federación Valenciana e Rioxana. Bueno, pois, eu creo que a todos lles sorprende, sobre todo que os pais que van coas rapazas outro día nos trasladaban esa, bueno, o encantados que están con esta nova imagen e o trato que se lle está dando. Bueno. No que é o ámbito digital, que comentaba xa antes o presidente, unha das partes importantes que estamos a levar de transformación, este ano, xa o ano pasado a maior parte das licencias se fixeron de forma telemática, este ano conseguimos que o 100% das licencias se fagan de xeito telemático. Sabedes que todos tendes a disposición en cada unha das sedes un posto informático para aqueles que teñades problemas ou que teñades algunha dúbida, poidades vir e vos axudemos, pero o que estamos intentando é que evitar os desplazamentos, non porque nos queiramos atender, todo o contrario, sino para facilitarvos a vos e que teñades que perder menos tempo. Este ano aportamos, ademais, unha nova funcionalidade que foi a firma digitalizada, de forma que aqueles que utilizachedes podechedes ver como os xogadores podían firmar directamente nun teléfono móvil, non había que imprimir nada, non había que escanear nada, e deste xeito facilitarlle a labor a esa xente que de forma altruista pois está facendo as labores de secretario dun club ou aquel que bota unha man no club, bueno, pois non ter que perder tanto tempo e só, bueno, casi con 3 clics ter feita a licencia de un xogador. Tamén estamos probando, aquí os árbitros que están presentes saben desto tamén, levamos 3 meses con isto, a posta en marcha de poder visualizar os resultados casi en tempo real, non en tempo real completo, pero casi en tempo real. O que están facendo os árbitros agora é, no descanso do partido, é xusto finalizar o partido antes de empezar a cubrir a acta, pois publicar os resultados na nosa páxina e que poidades, en este caso, poder visualizar esos resultados. Estamos probando agora en 3 categorías, en terceira división, en preferente Galicia, en primeira Galicia, coa intención xa do ano que ven que en todas as categorías, incluídos o fútbol base, poidades ter os resultados tanto no descanso como finalizar o partido de xeito inmediato. Dentro desta transformación digital que estamos facendo, bueno, pues, en todas as novas sedes, pues, estamos equipamento cos elementos audiovisuales necesarios, como podes ver nesta sala, sobre todo para poder impartir os cursos de formación tanto de entrenadores como de árbitros ou calquera uso que se lle poida dar, que aí tamén vos facilitamos na medida que o necesitedes, pois a utilización destas salas que en cada unha delas tendes os servicios digitais que necesitades. Así como xa comentaba tamén antes o presidente, pois equipamos con novos equipos informáticos todas as sedes da Federación, fundamentalmente en Coruña se renovaron casi todos, en as sedes de árbitros tamén que teñan grandes deficiencias e afrontamos un cambio importante con máis de 40 equipos por todo Galicia, co cal eu creo que o escenario ahora para poder traballar é o axeitado. Falábamos tamén da nova rede de telecomunicacións. Este era un problema gravísimo que tiña a Federación. Cando chegamos no 2014-15, todas as sedes da delegacións, tanto federativas como de árbitros como mutualidade, eran illas independentes. Que quero dicir isto? Non había comunicación de ningún tipo. Cada unha tiña o seu teléfono, non había comunicación informática, non se podía, o único mecanismo para poder comunicarnos informáticamente era o correo electrónico. Se querías chamar dunha sede a outra, tiñas que marcar o seu número largo e pagar como unha chamada. Vale, isto é para poder facer un cambio de filosofía, de poder implantar un sistema como que acabamos de facer do call center era inviable, e o que fixemos foi sacar a concurso a nova, máis que unha nova, a primeira rede de telecomunicacións centralizada e unificada da Federación Galega, e ora todos os centros de Galicia, todos, absolutamente do primeiro ao último, están conectados cunha rede telefónica, unha rede de datos, con unha saída a internet centralizada. Un antes ou un despois, que isto nos vai a permitir, a partir de agora, dar novos servicios de xeito centralizado. Xa comentou o presidente, o call center, por aí aparece difuminado os números antigos, antes tiñamos, non sei, non recordo ahora mismo, pero non sei se 50 e pico líneas de teléfono fixo, non de móvil, de teléfono fixo. Pois agora se eliminaron todas as liñas telefónicas, hai un único número, o que chamades, e aí sí que é certo que os comenzos a veces non son fáciles, e os cambios, pois hai unha resistencia
que, bueno, algúns de vos estabades acostumbrados a falar cunha persona directamente. O cambio de filosofía do call center non é un único número solo, non só é iso, sino que nós o que queremos é resolver o problema, que dá igual quen vos resolva, sexa un administrativo, sexa o delegado ou quen sexa. O importante é que vos resolvan o problema. Evidentemente hai algúns problemas que hai que tratar con certas personas, e así o podedes facer, pero o que estamos intentando é que todos aqueles que teñades un problema, primeiro, que vos respondan ao teléfono, que antes era casi unha labor complicada e difícil, pois agora que todo o mundo teña a resposta ao teléfono, e intentar, na maioría posible dos casos, poder resolver xa a cuestión no mínimo tempo posible xa pola persona que vos recolle a chamada. E se non é así, trasladalo de xeito adecuado. Informo vos tamén, porque alguno coñece e non sabe como funciona isto, que no caso de que vos fagades unha chamada a unha persona, os queiran pasar con ela e non este na oficina por calquera motivo, pois porque salira, porque está na súa hora de comida ou no que sexa, a esa persona lle envían un correo electrónico. Despois ese correo electrónico lle chega cos datos da persoa que chamou para que proceda a devolver a chamada. E sobre iso estamos facendo un control para que así o faga. Estou recordando ahora un caso que vin a Luís por aí, que a Luís da Londres, non sei que vin por aí antes, que me chamou, non estaba eu, me pasaron un correo electrónico e lle devolvín a chamada para que solucionar o problema que tiñan esta cuestión. E así o fan con todos os empleados da Federación. E cunha cuestión importante, todos os días da semana, 7 días da semana, de luns a luns. E cun horario, creo que estamos facendo agora ata as 10 da noite, o fin de semana ata as 11 da noite, que eu creo que é un cambio importante na filosofía de traballo. Por debaixo están os números de fases, que nós non utilizamos o FAS, porque dentro de todo este concurso de telecomunicacións, pois utilizamos o FAS virtual e demais, pero na Federación Española ainda siguen utilizando o FAS, creo que por desgracia, pero mentres que o sigan facendo así, non nos queda outro remedio que manter as liñas de FAS. E, bueno, todos estes servicios tamén para que seades conscientes, nós non facemos inversión en infraestructura tecnolóxica por un motivo. A infraestructura tecnolóxica en moi pouco tempo está obsoleta habitualmente. Máximo 2 anos, 3 anos está obsoleta. Entón o que non facemos é inversión, senón contratamos un servicio co operadora, en este caso con R, os que fan a inversión son eles e non nos cobran por un servicio. No momento que queremos dar de baixo un servicio, dámolo, e non temos, entre comillas, un muerto na sede federativa. Me refiero a terminales telefónicos, os equipos que soportan esa rede de telecomunicacións, correo electrónico e demais, todo está contratado en un modo servicio para non contar con esa obsolescencia tecnolóxica. E xa no ámbito social, e para rematar, creo que un crecemento importante o que estamos a ter no que é as redes sociais. Estamos dentro das federacións, das 5 federacións con máis usuarios das redes sociais. Cando chegamos no 2014 só había unha cuenta de Twitter con 200 usuarios. Ahora mesmo temos unha conta de YouTube que ten 48.000 visualizacións, unha conta de Twitter con 13.300 seguidores, estamos intentando acabar o ano nos 14.000, unha conta de Facebook con casi 13.000 me gustas, e dende fai 2 meses, abrimos fai 2 meses unha conta de Instagram, e en 2 meses temos máis de 1.000 seguidores. Isto é unha ferramenta, ao mellor non para todos, pero é unha ferramenta comunicativa importante sobre todo para xente xoven, xogadores, pais e demais, e que, a nos enche de satisfacción, sobre todo porque estamos loitando contra federacións que no ámbito poblacional son moito máis grandes que nós, caso de Andalucía, Cataluña e demais, e estamos por encima delas no ámbito das redes sociais. E por último, puxen esta diapositiva e agora que, creo que avanzamos un camiño importante desde 2014-15 ata o día de hoxe, pero nos queda tamén unha parte importante por avanzar. Puxemos o que foron as infraestructuras, os cimentos da casa, e agora, desde o que é o ámbito tecnolóxico, o que vamos a intentar por todos os medios neste próximo ano é intentar digitalizar os procesos a nivel interno para que teñades acceso á información de xeito máis fácil e, sobre todo, con calidade. Aí estamos traballando na mutua, sobre todo que temos un hándicap desde Madrid, non nos dan soporte coa aplicación informática que teñen agora,
pero que nós estamos intentando que haxa unha comunicación informática entre o hospital e Mutua para evitar que teñades que levar papeleo típico ao hospital, que teñades que enviar por correo electrónico e que os procedimentos sexan automáticos sin ter que intervir vos polas aparte. Non ten moito sentido que teñades que levar o cartón da ficha, etc. En eso é no que estamos traballando agora e vamos a traballar e digitalizar a información tamén, escanear a información do pasado para que teñades a disposición. Por a miña parte, nada máis. O que vos pon aí, estamos intentando non seguir o camiño que levaron outros, sino trazando o camiño. Creo que é importante trazalo, ir por diante. En algunhas cousas o estamos conseguindo, noutras nos está costando máis, pero creo que o camiño que estamos a levar é o correcto. Evidentemente, en este camiño sempre hai críticas, en moitos casos tamén cometemos errores, é evidente, pero o importante é recoñecelos e cambialos para poder obter os éxitos oportunos. Moitas gracias a todos. Moi ben, pois moitas gracias a Mancio polo traballo e a dedicación que lle pon a todo eso para esa labor de coordinación que creo que é fundamental. En relación a isto, comentábamos o secretario xeral máis eu outro día que se contamos coa vosa colaboración vamos a intentar que en asambleas sucesivas, excepto que non lo pidades, vos podamos comunicar con todos a través de correo electrónico, para si podemos obviar, porque antes se gastaban caixas e caixas de papel na Federación Galega de Fútbol. Vamos a intentar obviar e cando necesitedes, evidentemente, pois que os acompañen a copia do presuposto, porque vai facer 150 para cada un con este mamotreto. E entón, comentábamos o Diego máis eu, se podemos evitar todo isto, vos lo mandamos xa todo por correo electrónico e se podemos evitalo, eu vos pido a vosa axuda tamén para iso, porque ao final estamos axudando tamén ao medio ambiente, que non a parte do coste. Por lo tanto, eu creo que vamos a, co voso permiso, como digo, vos mandaremos todas as comunicacións, vos irán chamando nos próximos días para ter toda a información vosa de correos electrónicos e demais para que non haya ningún problema e mandarlo todo a través de correo electrónico e así poder obviar, como digo, o tema do papel. E xa indo na liña de remate, temos que trasladarvos tamén algunha cuestión de como están, porque me gusta intentar, na medida posible, pelear hasta o final para conquerir os objetivos. Acaban de, fai 2-3 semanas, fijadevos que proceso largo é este, todos os procesos no ámbito da administración son moi largos, de inscribir a Fundación do Fútbol Galego no Diario Oficial de Galicia, saleu aí aproximadamente un mes. Un mes saleu publicada no Diario Oficial de Galicia, como digo, a creación e xa definitiva da Fundación do Fútbol Galego. Tamén o próximo día 18 de enero presentaremos o que vai ser a quiniela do fútbol galego, no cual foi unha larga travesía tamén e que finalmente hai un acordo con Luquia que faltan pequenas matizacións e vos la presentaremos a todos para que a poidades conocer. A maiores tamén era compromiso e se vai a cumplir, está prevista unha fecha que creo que vos la trasladaron e se non vos la van a comunicar dun momento a outro, a fiscalidade no fútbol aficionado. É un tema que levamos traballando con Garrigues para esquematizala, preparala, se fará aquí en este mismo salón de actos, para que todos poidades conocer no ámbito, sobre todo, fiscal, como deben tributar todos e cada un dos equipos e como deben facelo e de que maneira, para eso ampliálo ao ámbito laboral e demais. Creo que era unha demanda necesaria e aí, pois, vamos a intentar traer, de feito, veñen un dos mellores departamentos que hai en este país, que é Garrigues, e que espero que poida dar solución ou, por lo menos, información a todos aqueles aspectos que vos necesitades saber de resposta. Era algo que tal, e aí queda fijada xa, de alguna maneira, a fecha, que está para o 22 de febreiro ás 7:30 da tarde, en esta mesma sala para o cual pois deberán chamar, é dicir, que queren asistir para que unha vez que teñamos completo, pois se habrá que repetir outro día ou repetimos ou que sexa necesario. A maiores tamén está prevista para finales de xaneiro unha xornada de xestión e mantementos de campos de fútbol de césped natural e de césped artificial. Vamos a traer aquí nunha xornada de sábado, creo que está previsto, de 9:30 da mañán a 2:30 da tarde, como se deben coidar, como se deben mimar eses campos de erva natural e especialmente os de erva artificial, que son maioría, e para que teñan unha longa vida, non? Vamos a traer aos mellores profesionales
deste país, probablemente tamén algún incluso do estranxeiro, para que nos trasladen a súa visión sobre como facelo. Para iso tamén decimos que no voso ámbito pois que nos comuniquedes, porque habrá un plazo de inscripción, aforo limitado hasta completar precisamente aquí esta sala. E tamén vos acabamos de entregar unha publicación que, bueno, finalmente chegamos a un acordo despois de moitos meses cun autor que fala galego, que recorreu a geografía galega fotografiando imágenes da realidade do fútbol da terra, nunca mellor dito da terra, ben entendido cando os campos eran non de erva natural, ou algún había, pero especialmente de terra e non de erva artificial, non? Espero que vos guste, é algo que entendemos e así o valoraron desde o Gabinete de Comunicación da Federación, que podría ser un documento inédito, en certa maneira, porque son imágenes que nalgúnas sorprendas, eu creo que hasta nos ven a sonrisa polo curioso que teñen algunhas imágenes e que podedes, como digo, ollar aí e poder valorar como era o noso fútbol en tempos atrás. Acabamos de constituir tamén o comité de entrenadores con Pichi Lucas ao frente, que ademais é o seleccionador galego da selección que participa no ámbito primeiro de España nesa Copa Regións UEFA, que pasamos en Asturias esa primeira fase e que nos enfrentaremos a Valencia, pois si cerraron xa as fechas, que creo que sí, non? Están cerradas? O día 31 e o día 14. Día 31 de enero, perdón, e 14. Eu aquí quero agradecer a colaboración de todos os clubs galegos, especialmente de terceira división, ou da inmensa maioría, que nos facilitan a posibilidad de que esta selección compita. Por lo tanto, bueno, pues eu creo que deixou unha moi boa impronta en Asturias fai unha semana. Hoxe estaba co presidente da Federación Andaluza e me decía que, bueno, porque houve unha pequena trifulca nunha eliminatoria que tamén houve en Valencia, e pideu disculpas porque o Pichi Lucas, que debe estar por aí, conoce ou lle sonará, e sonaramos a todos, pois o entrenador da selección andaluza de fútbol, un tal Raúl Chaparro, creo que se chama, e que eu lle decía a Pichi Lucas tamén que nos pasou a nos unha cousa parecida, non? E estaban... Pichi, onde está? Está aí. Me decía el que lle pasou unha cousa parecida ao que nos estuvo a punto de pasar a nos, porque ganaron o primer partido 6-1, e entonces no segundo perderon con Valencia, porque el me dixo que deixou os mellores no banquillo. No segundo partido, porque entendía que había que darlle, esa é unha das cuestións que a veces se fala, se hai que darlle rotación ou non a todos e tal, e dice que tiñen probablemente a mellor selección de España, sin ninguna duda, despois de haber ganado o primer partido, como digo, 6-1, e no segundo, pois palmaron con Valencia, e houve, bueno, pois ali unha pequena situación de non sei, de enfrentamento e demais con a labor arbitral, e, bueno, cando hai, aunque el pideu disculpas, como digo, pois se justifica todo. En todo caso, suerte nesa doble labor a Pichi da labor de comité de entrenadores de presidente e coordinador, conjuntamente cun equipo de personas, e tamén en esta singladura da selección galega de Copa de Regións UEFA, que aparece, como non sei se todos saben, pero cada 2 anos, non? Cada 2 anos. E espero que non teña ninguna cousa que comentar, darvos a palabra ahora a vos, porque seguramente hai algunha pregunta, e despois tamén, antes de rematar e desearvos a todos felices festas, queremos recordar, e espero que debemos recordar todos, pois aquelas persoas vinculadas a este deporte e que, por desgracia, xa non están con nós, e queremos terlle un recordo de cariño coa súa imagen precisamente ao rematar. Pero en todo caso, primeiro é preguntas pola vosa parte a cousas que poidan estar, e queremos, ademais que este foro adecuado, mellorar e melloralas entre todos, non? Por lo tanto, tendes vos a palabra. A ver, algunha pregunta? Adelante. Sí, bueno, son Canito, presidente do Laracha. É unha pregunta moi simple.
como avanzamos tanto no tema da informática, se antes cubríamos os partes da mutua no ordenador, porque agora temos que cubrir a bolígrafo. Pois tes toda a razón do mundo, pero eso teño discutido con Carmen María, isto porque é un mal vello. É un mal vello, vou dicir por qué, porque me dice Carmen, cando me di a palabra, que vou dicir que me repita ahora, o sistema operativo informático que teñen na mutualidade, bueno, primeiro tiñas que ir a ver onde está a mutualidade de futbolistas españoles, non? Como funcionan ali, porque eu creo que podía dar conta de onde estamos, non? Pero temos aí un programa, como se llama? Ten un nombre de la hostia, Hargin Programming, pero é un programa que é un puñetero desastre. O nombre parece un esnovismo, a verdade que debe ser la hostia, pero é un programa desastroso, lamentable, e claro, pois funciona, como máis ou menos funciona a mutualidade. A mutualidade me refiro que é o sistema operativo a nivel sistemas centrales, non? E a ver, Carmen, pero dilo en viva voz porque así non te escuchamos. Que te den un micro se hai por aí. Espera, que te escuche. Eso non funciona. A ver. La temporada pasada estaba rellenable. Fue un fallo que tuvimos informático. Dimos cuenta, yo hablé con alguien para que lo volviese a hacer rellenable y creí que estaba. Ahora me dices que no está. Bueno, luego lo intentaremos solucionar mañana. Bueno, pero eu pensei que era desde sempre, pero é relativamente reciente o problema. Sí. Parece, non? Sí, la temporada pasada funcionaba. Sí, funcionaba y dejó de funcionar. Bueno, pues lo intentaremos solucionar cuanto antes. Sí. A ver. Espera que van incluso a dar unha aclaración un pouco máis. A ver. Aí, xa digo, temos moito que mellorar nese ámbito, pero... A aclaración xa o que vos comentaba antes. Nos dependemos de servicios centrales a mutualidade. A Federación Galega non pode facer o que queira. Fai un ano e pico, vai facer 2 en marzo. Estuvemos en Madrid cos representantes da empresa que xestiona a aplicación informática da mutualidade. Nos prometeron 3 meses, non? Toda a lista que lle mandamos, que entre outras cousas non era solo eso, sino era que no momento que cubrías o parte fora directamente ao hospital e non ter que intervenir. Nos prometeron 3 meses, despois 6, despois 9, despois 12. En junio volvemos a chamar e nos dixeron que en setembro estaba todo listo. Seguimos esperando. Entonces é unha das cuestións que lle planteamos ao presidente para que ali temos que tomar, si non nos fan unha aplicación a medida dos tempos nos que vivimos, temos que tomar medidas e ir por fora do que é o sistema. Entonces, eu son consciente porque é un desastre o seguinte, o sea, isto é unha aplicación do ano 85. Imaginadevos como pode ser a cousa. Ten 32 anos. E os tempos, mira que non cambiaron desde aquela hoxe. Pois, imaginadevos máis ou menos como está a casa, describir a bolígrafo. No, a verdade que é lamentable ese aspecto. E, bueno, a colación desto, decirvos que unha das cuestións que está valorando a Dirección General de Seguros era que as delegacións territoriales da mutualidade, en cada territorio, en cada comunidade autónoma, se gestionaran directamente desde aí. Porque non ten ningún sentido o que estamos facendo agora ou que se leva facendo desde aí tantos anos. Porque cada mutualidade é totalmente distinta, cada un fai o que lle dá gana e, por lo tanto, non ten ningún sentido, cada un cobra a cuota que lle dá gana, a pesar de que se aproban en Madrid unhas cuotas que non é certo que cobramos casi un 40% menos do que está establecido e, por lo tanto, a verdade que é un pouco de galimatías todo isto. E, entón, a Dirección General de Seguros, visto todo isto, o que pretende é dúas cousas, poñer orden, ou 3 máis ben, segunda, probablemente trasladalo ao ámbito de cada comunidade autónoma que a gestione, pero hai un problema, que en materia de seguros non estás transferida esa competencia ás comunidades autónomas, bueno, como pasa habitualmente en este país, de que unhas están transferidas, outras non, é un lío de la repera, e a terceira posibilidade que están barexando é de subastar a mutualidade de futbolistas españoles e encargarlle a gestión a unha compañía de seguros.
Espero que, neste caso, esta última non suceda, e se sucede, bueno, pues, non queda máis remedio que aceptala pola non boa gestión que se fixo deste tema en tempo A, non? Por lo tanto, era algo que tamén vos quería comentar aproveitando esta tal. Máis preguntas? Buenas noches, soy Antonio González de la Unión Esportiva de La Coruña. Quería saber cómo andamos con los campos de La Coruña, de San Pedro, por favor. Pois me parece unha moi boa pregunta e tes toda a razón a preguntar sobre eso. Hoxe falei co arquitecto cando viña antes de subir ao avión, cando viña para aquí, que le está levando a dirección desas melloras necesarias. Isto, para que todos sepades de que estamos a falar, son dous campos que costaron 2.700.000 euros que financiou o Consello Superior de Deportes e a Federación Española de Fútbol. Están rematados desde hai 1 ano e 2 meses, 14 meses, cando a cidade da Coruña ten unhas necesidades de campos, de feito que están indo xogar a municipios limítrofes e pagando, e polo tanto tuven 1, 2, 3, 4 reunións co Concello da Coruña para que recibiran de unha vez por todas esos campos, porque eles non puxeron un duro, só puxeron o terreno. E a fecha de hoxe, pois a última reunión que tuvemos, chegamos a un acordo de que debido ao deterioro e debido ao abandono desas instalacións, tuvemos que facer unhas melloras agora que nos van a costar entre 70 e 80.000 euros as melloras. Están a punto de rematarse, rematarán, polo que me dixo o arquitecto cando subín esta mañá un avión, mañán van a visitar se están reconducidas, incluída a empresa adjudicataria das obras, que tamén deixou cousas sin facer, e, polo tanto, calculo que o día 20 estamos hoxe, non sei se me dixo 4 ou 5 días, que estará rematada as nosas actuacións. Unha vez rematado eso, o Concello, que había pactado coa Federación hai casi un ano, de que iba a colocar o centro de transformación de energía para poder dar luz a todo eso, luz ás torres e luz aos vestuarios, o ten en concurso todavía, non adjudicou, e a mellores se había comprometido tamén a mellorar a zona de aparcamiento e a mellorar e a colocar unha zona de graderío, porque nesta obra, curiosamente, se construyen 2 campos de fútbol, hai 2 zonas pequenas de graderío totalmente a intemperie. Calquera que este ali non ten donde abrigarse. E aparte, ainda que colla un paraguas, probablemente o pasará bastante mal, porque o vento que ali fai é de la repera. E eu xa lle dixen a compañeros que aquí habrá de AFAC, joder, que fixeran algo de presión, porque o único que me estou enfrentando ao Concello son eu, ou a Federación Galega, a pesar de haber gastado un diñeiro, dixe, oye, salida á calle ou levade ali aos rapaces, porque non sei que van a facer, o sea, pagache 2.700.000 euros que pagou a Federación Española e o Consello Superior de Deportes. Primeiro se discutía se a sede iba a estar en Santiago ou tal. Oye, pero eso será unha cuestión que terá que dicir a Asamblea do Fútbol Galego. A sede vai estar en Santiago, en Vigo ou en Madrid. E os campos están aí. E por estas estamos, pois que en este momento, como digo, finalmente se acordou hai 3 meses ou 2 meses esta circunstancia. Veña, facer obras agora, outra vez, por culpa do abandono, a ver se así. Tamén lle pedimos, igual que vos decía antes da carta que lle pedín á Federación Española, tamén lle dixen que nós non faríamos, non tocaríamos ni un palmo de nada do que hai ali, se non hai un compromiso de que feitas estas obras, estas melloras polo deterioro destes 14 meses de abandono, pois, se nun plazo de 5 días se cargaban de recibir esas instalacións. E temos unha carta firmada por eles, na cual se comprometen, unha vez rematadas nosas estas actuacións, en unha semana teñen que recibir as instalacións. Despois, advierto xa desde aquí, se tendrán que pelear, os tendredes que pelear os clubs da Coruña para que coloquen o centro de transformación e para que se poñan en uso esos campos. Eu, xa digo, creo que bastante fixemos, partimos dunha cantidad inicial de adjudicación de 2 millóns de euros, vamos en 2,7 por unhas melloras que pactamos con eles de facer, a cambio de que eles fixeran outras, eles non cubriron a grada, eles non colocaron o centro de transformación, eles non melloraron os accesos, eles non colocaron, non fixeron a zona de aparcamento pavimentada como habían pactado, e é certo que está en licitación e estamos a la espera. Pero eu xa digo, e adverto ahora aquí, para que quede claro, que os clubs da Coruña deben demandar que eso se poña en marcha canto antes, porque xa
non se pode esperar máis. Espero que puder aclarar todas as dúdas que tendes a este respecto. Queda algunha dúda para os clubs da Coruña e Ciudad que están aí? Bueno, pois, polo tanto, esa era unha necesidade e pola nosa parte está máis que cumprida. Nos, xa digo, estuvemos encima, e finalmente, eu creo que antes de final de ano, primeira semana de enero, teñen que recibilos, e a partir de aí, unha vez que o reciban, a gestión xa será exclusivamente do Concello da Coruña, da cual os clubs deben pedir e exigir que se abran inmediatamente e que poñan o centro de transformación. Alguna pregunta máis? Bueno, pois se non hai nada máis, aparte de desearvos de todo o corazón a toda a familia do fútbol galego, especialmente os que estades aquí, felices festas e bo ano, quixera que rematáramos coa imagen daquelas persoas que, por desgracia, xa non están, evidentemente, con nós, e ao final, pois, deso lle deixaremos un aplauso de cariño, de que alá onde estén, pois, que todos probablemente a moitos deles os fostes conocendo, non? Neste caso era o xefe dos servicios médicos da mutualidade, tamén Chato de Vigo, todos recordaredes. Este é do club Praíña, traballador e empregado. Lle damos un aplauso a todos. Reitero as gracias por estar aquí e de todo corazón, como digo, felices festas e moi bo, deportivamente falando e familiarmente falando, ano 2018 para todos. Nada máis, moi boas noites e moitas gracias. Real Federación Galega de Fútbol. Todos unidos polo fútbol galego.